Imos retomar esta xornada de fotografía e feminismo. Vou a presentar a seguinte poñente, Silvia Omedes, que é verdade que é un luxo tela aquí tamén connosco. Sobre todo para falar dos arquivos, da foto documental, vamos a ir complementando todo o que esta mañá xa estivemos falando coas anteriores relatoras. Silvia é xestora cultural, comisaria independente, axente de fotógrafos e fotógrafas, editora e profesora de fotografía documental e directora da Fundación Photographic Social Vision. Facer un breve resumo porque a verdade é que ten un currículum moi extenso. É licenciada en Belas Artes pola New School for Social Research of Nova York, e cun máster en funcións directivas por a ESADE, xestora cultural, comisaria independente, como dicíamos antes, editora, profesora de fotografía documental. É directora da Fundación Photographic Social Vision dende 2001, traballou no Guggenheim de Nova York, no CCCB de Barcelona e para a Fundación World Press Photo en Ámsterdam, como secretaria do xurado do concurso na edición 2018. Como nominadora de Xoven Talento, colabora co premio Incipiens Albert Camus, Leica Oscar Barnack Award e coa bolsa Job Schwartz Masterclass. Foi xurado dos premios POI Latam, Luis Valtueña, Xoven Talento de AFNAC e o Luis Casado, que ben coñecemos aquí en Galicia. Representa arquivos fotográficos de numerosos autores nacionais como a da primeira muller fotoxornalista Joana Biarnés, a do fotógrafo francés Jacques Leonard, Isabel Azcárate, que antes tamén amosamos algunha imaxe dela esta mañá, de May Rajola e de Oriol Maspons. Dende 2014 é membro do Comité de Expertos que impulsa o Plan Nacional de Fotografía da Generalitat de Cataluña. Moitísimas gracias, Silvia. Muchas gracias, Paula. Muchas gracias al Consello de Cultura por invitarme. Felicísima de volver a estar en Galicia, en Santiago. Últimamente vengo mucho y es maravilloso. Hay como un imán. Esto es fruto a que desde la fundación que dirijo con todo mi equipo estamos trabajando, pues, para un autor, Manolo Outumuro, con Ana Turbau, y tenemos socios jóvenes, fotoperiodistas a los que defendemos, como son Brais Lorenzo y Adra Payón. O sea que entre jóvenes fotoperiodistas en activo y archivos y autores contemporáneos, el vínculo con Galicia es cada vez más fuerte y es algo que nos hace sentir muy, muy a gusto. En estas jornadas, donde me habéis invitado a presentar nuestro proyecto y un poco lo que hacemos con el trabajo concretamente de mujeres fotoperiodistas, me gustaría hacer una primera aproximación a nuestra fundación, porque hablando de lo que hacemos para los archivos, muy concretamente de Joana Biarnés, la primera mujer fotoperiodista española, Isabel Azcárate, considerada hasta hoy la primera mujer fotoperiodista vasca, el trabajo que hemos hecho con ellas en los últimos años, de alguna manera, me ayuda a explicar qué tienen en común, cosa que haré a la última parte de la presentación, pero sobre todo contaros qué hace una entidad como la nuestra, sin ánimo de lucro, en Barcelona, gestionando, cuidando archivos fotográficos que consideramos imprescindibles, archivos de hombres y mujeres, pero que en los últimos años, por razones de necesidad, por oportunidad, por las propias interesadas, pues nos hemos concentrado mucho en sacar a la luz o dar visibilidad a legados fotográficos hechos por mujeres. A ver si. Esta es la sede que nos acoge solo desde hace 3 años. Por fin la fundación, que este año cumple 25 años de vida, tiene un espacio acorde que entendemos nos ayuda a explicar lo que hacemos, ¿no? La fundación hace muchas cosas, pero quizás una de las patas importantes que se viene desarrollando desde hace 14 años es esta parte que preserva, difunde legados fotográficos desde Barcelona. Estos son los archivos que en este momento están custodiados por nuestra fundación. El único que nos pertenece. es el de Joana Biarnés, fotógrafa, fotoperiodista con la que trabajamos muy intensamente durante 6 años estando ella viva, y unos meses antes de morir decidió donar su archivo y sus derechos a la fundación. No tenía hijos y decidió que habíamos hecho un buen trabajo y que quería que siguiéramos explotando todo este trabajo. También nos solicitó muy concretamente que si algún día de la explotación de su archivo y de sus derechos conseguíamos dinero, lo invirtiéramos para mejorar la situación de jóvenes fotoperiodistas. Y así lo hemos cumplido. Y es uno de los casos que hoy vengo a contar porque es prácticamente economía circular. O sea, hoy en día el archivo de Joana Biarnés gestionamos el dinero suficiente, o sea, o genera el dinero suficiente para llevar a cabo una beca que está en su 7ª edición. Estamos gestionando también el archivo de Eugeni Forcano. Cuando digo Eugeni Forcano, como sabéis, ha fallecido. En muchos de estos, solo con 2 excepciones, en realidad estamos trabajando para los herederos de estos archivos. Eugeni Forcano, Ferran Freixa, Jacques Leonard, que es nuestro primer archivo, Oriol Maspons, Leopoldo Pomés, Tusquets de Cabirol, que es un absoluto desconocido, nadie sabe quién es, pero hemos tenido la suerte que su archivo ha sido, lo hemos compartido con la Fundación Mafre y con Carlos Goyonet, del comisario del Centro KBR en Barcelona, y en mayo tendremos una exposición retrospectiva de este autor, totalmente desconocido. Isabel Azcárate, que junto con Manuel Otomuro están vivos, vivísimos y coleando, y encantados de seguir exponiendo y seguir difundiendo sus archivos. Y, desgraciadamente, Ana Turbau, que nos dejó el 19 de marzo del año pasado, con la que veníamos trabajando muchos proyectos y que, bueno, pues ahora lo seguimos impulsando y trabajando, pero sin ella. Para Ana Turbau aprovecho para contaros que estamos preparando una exposición retrospectiva con la que ella estaba muy, muy de acuerdo, que produce una institución en Barcelona que es Palau Robert, el gobierno de la Generalitat de Cataluña, que unos meses antes de fallecer le adquirió 18 copias de época para la colección nacional. O sea, desgraciadamente, mientras Galicia la cuida y la ha cuidado muchísimo y la ha reconocido, en Cataluña justo ahora empezamos a hacerlo. Con un retraso importante, pero nunca es tarde. Ana en los últimos 2 años estaba disfrutando muchísimo de volver a reencontrarse con su archivo, de verlo desde otro punto de vista, siendo muy consciente de su aportación de valor y del valor de su legado. Y somos muy conscientes que en estos 2 últimos años Ana era casi otra Ana. Y estaba entusiasmada con la idea de poder tener una retrospectiva y que se la reconociera en casa. En este sentido, la Fundación y todo el equipo de archivos, que somos 5 mujeres, estamos trabajando a fondo para que esta retrospectiva se presente en Barcelona en el mes de mayo y estáis todos invitadísimos. Desde luego, Galicia tiene que estar el día de la inauguración. Dicho esto, el trabajo que estábamos haciendo con Ana Turbau es el que se hizo previamente con Joana Biarnés y con Isabel Azcárate. Hoy vengo a contaros las acciones claves que hacemos de recuperación y conservación de archivos por las que han pasado los 2 legados de los que os hablo, el de Joana Biarnés y el de Isabel Azcárate. ¿Qué hace la Fundación? Pues lo primero, una inversión en el archivo. Los primeros encuentros con las autoras, nuestra suerte ha sido trabajar con autoras vivas. Lo mismo hablo de Ana, porque todo este proceso se inició también con Ana. El poder hablar con ellas, el poder acercarnos a sus casas, el poder escucharlas largo y tendido, entrevistarlas, el conocer su formación, su trayectoria profesional, vital, la revisión de los negativos. En el caso de Joana y en el caso de Isabel Azcárate estaban impecablemente organizados y conservados. Buscar las copias positivas, bueno, hojas de contacto, álbumes, libros, diarios de viaje, diarios de proyectos, todo lo que es, obviamente, pues recuperar todo aquello que da información sobre un archivo, cómo se llevaron a cabo las historias, dónde, cuándo. En la revisión del archivo digital, todas tenían parte de este archivo en digital, sobre todo Isabel Azcárate. Joana no sabía ni lo que era un píxel. Sabéis que a Joana se la rescata del olvido en el momento en que se jubila de ser cocinera de su propio restaurante. O sea que lo último que hizo en el año 85, cuando abandona la profesión, es encerrar sus negativos súper bien organizados bajo llave en un armario. Y nunca más vuelve a coger una cámara, excepto para hacer alguna foto en una cámara digital a uno de los platos que ella misma ha cocinado, orgullosa de cómo lo ha presentado. Nada más. O sea, el trabajo de Joana como fotoperiodista acaba en el año 85 y pasa al olvido. Revisión de textos y bibliografía existente. En el caso de Joana, escasísimo, por esta razón. En la presentación voy mezclando algunas fotografías que explican parte de los procesos que hemos vivido con ellas. Esto es el pasillo de casa de Isabel Azcárate. Con Juancho Egaña, no sé si le conocéis, pero es un experto tasador en archivos y es con quien estuvimos trabajando para tasar el archivo de, no solo tasar, contabilizar los negativos de Isabel Azcárate. Primero empezamos a investigar el archivo y luego recibimos el encargo de organizar una exposición, pero ya hablaré de esto más adelante. Cuando tenemos un archivo delante, lo primero que estamos haciendo con todas ellas, y desde luego cuando están vivas opinan muchísimo y hacemos lo que ellas consideran, pero sobre todo donde podemos incidir es en detectar si están bien conservados y desde luego tomar medidas para preservarlos. En muchos de estos casos, sobre todo en el caso de Joana, estaban los negativos bien conservados, pero no estaban digitalizados. O sea que con Joana en vida la convencimos que el paso importantísimo previo a poder difundir su trabajo era conocer su archivo y por lo tanto se debía digitalizar y describir. Desde luego, ¿por qué se hace? Pues para seguir difundiéndolo, para seguir promocionándolo. Un archivo puede rentabilizarse de muchísimas maneras. La inquietud principal de un autor es que siga vivo, que siga difundiéndose. Pero para que algo siga difundiéndose necesita también generar recursos. Y para que genere recursos se ha de conocer bien y se ha de poder seguir investigando y se ha de hacer accesible a otras personas que puedan hacer relecturas, invitar a otros comisarios a entrar en ellos y a desarrollarlos. Una manera de mantenerlos vivos es esto. La rentabilidad del archivo es algo que para cualquier fotógrafo le parece surrealista, como esto que nunca llegaría a existir, y la realidad demuestra que sí. Cuando conoces el archivo, lo tienes bien digitalizado, descrito, y lo pones a disposición de público y expertos y comisarios, el archivo se mantiene con la curiosidad que necesita. La internalización es un gran temazo, digamos, ¿eh? Es algo que a todos nos preocupan, seamos gestores de archivos, seamos comisarios y a los propios autores, porque España tiene un déficit galopante de visibilidad de talento nacional fuera. Las obras de fotógrafos españoles con dificultad las encuentras en museos o centros públicos o privados a nivel internacional y, como todos sabemos, hasta que no llegas a una esfera internacional es bastante poco probable que aquí te hagan algo de caso. Hay muy poco galerismo especializado en fotografía, hay muy poco tejido de coleccionismo, las administraciones públicas no tienen como prioridad adquirir fotografía, lo cual tampoco motiva o estimula a coleccionistas privados a confiar en un mercado del objeto fotográfico. Por lo tanto, la internacionalización, entendida como entrar en el mercado o ser expuesto fuera, es un gran vacío todavía hoy. Por lo tanto, para nosotras, estratégicamente como fundación, intentamos de alguna manera dibujar trayectorias y caminos hacia ella. Y luego un tema importantísimo, y es que es prácticamente siempre cuando se llega a partir de los 70 años que los fotógrafos y fotógrafas tienen inquietud sobre lo que va a pasar con sus archivos. Y ahí es donde hay que dibujar una parte muy importante, que es cuál es la voluntad del fotógrafo o cuál intuimos que era la voluntad del fotógrafo hablando con sus herederos sobre el destino de sus fotografías. Y ahí pueden pasar muchísimas cosas y se dan muchísimas casuísticas. Desde alguien que quiera donarlo, desde alguien que pretenda venderlo, desde alguien que lo cede o lo da o lo dejan como dato con unos requisitos como custodiarlo, conservarlo, difundirlo, etcétera. El que un archivo acabe en una institución pública, para mí personalmente es una muy buena noticia, porque hay dinero público y hay un compromiso que se va a mantener y que lo va a mantener vivo. Vivo, como mínimo, conservado y difundido. Y luego las oportunidades ya vendrán en función de quién se acerque, ¿no? Pero también es verdad que hay instituciones privadas que hacen esta labor, como podría ser, por ejemplo, la Fototeca de la Cucha, que es la institución más antigua que está gestionando archivos fotográficos a nivel privado. Y este es el caso, por ejemplo, que lo veréis más adelante, de el destino donde ha ido a parar el legado de Isabel Azcárate. No tiene hijos y ha tenido tuvo claro que era esta institución muy cercana a su geografía la que tenía que cuidar o conservar y difundir su legado. Si vamos por puntos dentro de la conservación y preservación, pues obviamente los autores de repente, algunos ya lo tienen por la mano, otros no, se les habla por primera vez del material de conservación. Cuando hablamos de mujeres fotoperiodistas, esto no es tan evidente. Cuando hablamos de fotógrafos o fotógrafas artistas, es algo que lo tienen como hábitos más habituales. Material de conservación, pH neutro, cajas, separar esas fotografías que están en cajas y se están rozando unas con otras. O sea, todo es llegar allí, ver cómo están las cosas e intentar poner un poquito de orden y preservar. El libro de registro es una gran pieza que, bueno, es una pieza que existe en un ordenador, es como un Excel gigante donde básicamente se recaba toda la información que puede ser útil para cualquier persona que se acerque y para el propio autor. Ahí se acumula toda la información, desde publicaciones, quién ha escrito, cuándo y qué, si existen fotografías digitalizadas, dónde están, si existen fotografías de este autor en otras colecciones, si hay cesión de derechos previas. O sea, es el gran mapa, el libro de registro, que es un poco la espina dorsal de cualquier legado. Esto no es una pieza que se haga en un día, al contrario, es una cosa que cuando los fotógrafos vivos la ven dicen, madre mía, voy a dejar de disparar, voy a dejar de vivir hasta que esto esté completo, y que obviamente es un trabajo a hacer en equipo. Ahí es donde está toda la información que si uno tuviera que donar un legado a una institución pública o privada, esa institución agradecería como el agua de mayo si existe. Y esto me sirve para decir que en realidad hay muy poca conciencia de cómo organizar un archivo y a veces hay fotógrafos que pretenden vender sus fotos o vender sus legados y no ha habido un ejercicio previo de análisis, incluso de filtraje de qué fotos vale la pena que se preserven y qué no. Porque ceder un fondo debería ser ceder obra, copias originales, negativos, pero esos negativos o esas digitalizaciones debieran tener, si no unas separaciones por importancia, un aviso del propio autor o sus expertos de todo ese bloque de negativos no son cruciales en este momento o no determinan la mirada autoral de tal autor, ¿no? Quiero decir que muchas veces oyes entre los fotógrafos que lo que quisieran es vender los 200.000 negativos que tienen y en realidad todos sabemos que esos 200.000 negativos no son imágenes imprescindibles, sino que hay que tener mucha autoconciencia y en algún momento dado hacer un filtraje y un poco de limpieza. Los libros de registro es esta maravilla que cuando está completa, yo todavía no he visto ninguno completo, estamos en ello, es la herramienta clave. La digitalización, la descripción y la catalogación es otro momento muy importante. ¿Para qué? Para que el propio autor, si vive, sea consciente de todo lo que ha llevado a cabo. Para descubrir cosas que había olvidado absolutamente que había hecho, y esto es un clásico. Para poder hacer accesibles estos archivos a terceras personas, técnicos expertos o público general. La descripción hoy en día se puede hacer con inteligencia artificial, lo cual nos ha ayudado a avanzar muchísimo, pero no quita que todos estos legados que se han construido a mediados o finales del siglo XX requieren de personas vivas de ese siglo que hagan toda esta revisión técnica de reconocimiento de quién es qué, qué plaza es, qué lugar, qué personaje aparece. Y esto es laborioso, toma tiempo. Pero existen empresas hoy en día con las que nosotras nos apoyamos muchísimo que hacen esto de manera automática. Y de repente, solo para daros un dato, unos 80.000 negativos de Ana Turbau van a ser digitalizados en un mes, digitalizados y descritos. Lo cual es, o sea, si hubiéramos tenido que esperar que Dani, su hijo, hubiera tenido los recursos económicos para poder hacer esto o hacerlo él en su casa, con un escáner de tambor negativo a negativo, ni de aquí 20 años hubiéramos podido hacer una retrospectiva de Ana. O sea, estamos más cerca que nunca con esta sensibilidad que hay hacia los archivos, de poder colaborar con empresas especializadas que hacen una gran labor. Cooperación con museos, desde luego. Muchos de estos legados tienen ya obra vendida a museos y hay que tener registro de todo lo que existe, quién ha tenido usos previos, licencias previas, adquisiciones previas. O sea, hemos de trabajar en red en beneficio de este autor y estar todos informados. Uno de los apartados fuertes, que es casi el reclamo de los propios autores cuando están vivos y desde luego de los herederos, es diseñar políticas de difusión y promoción. La exposición es el formato clásico y obviamente siempre tenderemos hacia ella. Exposiciones temáticas, exposiciones retrospectivas, búsqueda de cómplices para llevarlas a cabo, productores, centros, museos, etc. Aquí hay algo interesante. En la vida de un fotógrafo, uno se da con el canto con los dientes, que se dice, si consigues una retrospectiva al final de tus días. Una publicación. Con suerte un premio y un reconocimiento, ¿no? Esta es la tónica general y hay miles de fotógrafos buenísimos que nunca tendrán ni el libro, ni la retrospectiva, ni el premio. ¿Qué nos permite hacer un buen trabajo de digitalización de archivos? Pues que estos archivos, como decía antes, establezcan conversaciones con nuevos técnicos, nuevos investigadores y se vaya redescubriendo y haya un diálogo activo con ese legado y con las nuevas generaciones. Entonces nos estamos dando cuenta, solo por haber dedicado tiempo a Joana, que podríamos estar creando una exposición cada 2 años. Tenemos una exposición de Joana retrospectiva, que ella misma se comisarió. Tenemos una exposición de Joana comisariada por Chema Conesa, que se llama Contracorriente, que se presentó en Foto España. Tenemos una exposición de Joana comisariada por un experto en moda, Josep Casamartina, que se llama Joana Moda a pie de calle. Tenemos una exposición de Joana que se llama Divas y cómplices. Tenemos una exposición de Joana que son sus fotografías de los Beatles. O sea, cuando uno le dedica dinero, tiempo, energía y complicidades, otras miradas a un archivo, sus posibilidades son infinitas. Cuando hablaba antes de la economía circular de Joana Viernes, es que fruto de su voluntad y por todo el trabajo que nos permite hacer la explotación de su archivo, estamos creando más exposiciones de Joana, más relecturas de Joana, ingresos para la beca Joana Viernes, que cada año da 8.000 euros a un joven fotoperiodista para que pueda durante 9 meses estar investigando. Estas investigaciones se convierten en exposiciones y en libros que a la vez generan algo de ingresos que se vuelven a invertir en el fondo de Joana Viernes. Para nosotras como fundación es el caso más simbólico, paradójico, claro, de que cuando un archivo está gestionado con esas premisas y con esos objetivos, se mantiene vivo y es rentable. ¿Qué se busca también en difusión y promoción? Pues publicar libros y catálogos, ¿no? Sabemos que la industria del libro, libros de fotografía, está en declive absoluto. Hacer libros de fotografía es carísimo, pero tenemos la suerte que en los últimos años ha nacido la nueva industria del fotolibro, que nos permite hacer menores ediciones, muchas veces con imprentas digitales y un poquito imprimir bajo demanda. Pues esto ha sido muy interesante y de alguna manera muchos autores se han sumado a estas posibilidades. En el caso de Joana, como en el caso de Ana Turbau, como en el caso de Jacques Leonard, son autores además que cuando han entrado expertos en ellos, pues han surgido posibilidades de hacerse películas. Películas sobre unas vidas increíbles y unas historias difundiendo legado y trayectoria de vida. Otra de las estrategias importantes para nosotras, cuando estamos hablando además de legados que vienen del siglo XX, es mantenerlos vivos en lo que son las plataformas y entornos digitales. Entonces, quien más y quien menos, los herederos tienen cuentas en las redes sociales. Estos autores las solían tener en Facebook. Los hijos ya no quieren saber nada de Facebook, donde quieren estar es en Instagram. Y están creando unas cuentas en unos archivos, unos perfiles, que sin engañar a nadie ponen archivo Ferran Freixa, archivo Ana Turbau, etcétera, etcétera, donde de alguna manera con publicaciones periódicas están creando un catálogo visible que cada uno pues sigue sus estrategias. Pero los hijos son muy conscientes que lo que no está en redes, lo que no se comunica, no existe. O sea que, y eso es algo de lo que se suelen responsabilizar ellos directamente. Difusión y promoción. Bueno, voy pasando diapositivas rápidas. Estos son fotos tomadas del momento en que estábamos preparando la exposición retrospectiva de Isabel Azcárate, que fue un encargo de La Cucha. ¿Por qué le dedica La Cucha una exposición retrospectiva a Isabel Azcárate? Porque La Cucha no tenía ningún legado de mujeres en la fototeca, porque Isabel Azcárate es donostiarra, es la primera mujer fotoperiodista, porque están haciendo una labor maravillosa, porque a cambio de recibir el archivo en donación, la contrapartida es organizarle una exposición retrospectiva en Tabacalera, hacerle la publicación de un libro coeditada con la editorial Blume, publicarle un fotobolsillo, estamos ahora en ello, es lo último que queda, y adquirir obra fotográfica copiada por Isabel en los años 80 para que sea incluida en la colección de la Fundación La Cucha. Esto es lo que diseñamos para Isabel desde la Fundación Photographic para que ella finalmente sintiera la confianza y las ganas de donar sus negativos y de no pedir dinero a cambio. Hay otros fotógrafos que en cambio sí están deseando y pensando que lo que quieren es vender los archivos a la administración pública o a algún coleccionista privado. Esto cada vez más es más raro. Las administraciones públicas tienen que invertir muchísimo dinero para mantener estos archivos bien conservados y lo que están pidiendo, y creo con bastante razón, es que sean donados, porque mantenerlos vivos y difundirlos es carísimo. Aún así, todavía se oyen casos de fotógrafos y legados que consiguen venderse, como puede ser el de Juan Manuel Ferrater, que vendió todo su archivo hace un par de años al Museo del Traje pagado por el Ministerio de Cultura. Esta es la exposición que hubo en Tabacalera, algunos fragmentos, la portada del libro. Difusión y promoción también significa, venga Isabel, tienes que estar en una rueda de prensa, ella que ya estaba jubilada, que ya todo, digamos, él dice, es que ya me da igual todo. O sea, Isabel también es uno de esos casos que es hiperactiva en el sector, durante sus años de profesión es reconocida, va a sus propias inauguraciones, le hacen una mini exposición retrospectiva, se jubila, pero ya nunca nadie más habla de ella, nadie pica su puerta. Y todo esto le venía un poco como grande, decía, perdón. Ahora tengo que hacer ahora tengo que hacer una rueda de prensa, ahora tengo que conceder entrevistas. Bueno, pues claro, esto es lo bonito de que a alguien le reconozcan el trabajo mientras estás vivo, porque que tu hijo vaya a buscar la placa conmemorativa cuando no estás, pues no es lo interesante. Lo interesante es que lleguemos a tiempo y hagamos este trabajo ahora. Y que ellas, que han sido personas hiperdedicadas, súper profesionales y con unos legados tremendos, puedan disfrutar de esos últimos capítulos donde uno además le da sentido a su vida y a su trayectoria porque es reconocido el trabajo, el esfuerzo y sus aportaciones. Este es el caso de Joana Viernes. La tenemos aquí junto con Chema Conesa preparando la exposición a contracorriente que organizó la fábrica como una segunda o tercera, segunda itinerancia después de Madrid en el Palau Robert de Barcelona. Esto es Isabel Azcárate en pleno rodaje de una serie que se llama Detrás del Instante, no sé si la conocéis, de una productora en Barcelona que se llama REC, que convenció a Televisión Española para generar 3 temporadas, 39 capítulos dedicados a fotógrafos y fotógrafas y sobre todo a difundir sus legados. El guión de este programa es que cada autor detecta una fotografía que haya sido importantísima en su vida, que no haya podido olvidar, y gracias a explicar esta fotografía hacer un recorrido por todo el archivo. Pero Televisión Española, después de 3 años, ha considerado que ya había invertido mucho en fotografía y se nos ha acabado el chollo. Publicación de libros. En nuestro caso, la Fundación tiene en su patronato la editorial Blume, con sede en Barcelona, y está siendo relativamente fácil convencer al director de la editorial el hacer un libro sobre Joana, que ya van 2, vamos por el tercero, y el de Isabel Azcárate, que es el de la derecha. Uniendo fuerzas, porque Blume es una editorial privada, pero uniendo fuerzas con La Cucha, con San Telmo, solo por poner, por ejemplo, ¿no? Hemos de hacer un libro de Isabel Azcárate. Bien, ¿quién son los máximos interesados en que exista? Bueno, La Cucha se ha comprometido a poner dinero. La editorial Blume tiene un catálogo de fotoperiodistas y fotógrafos documentales muy interesante y una vez o dos al año produce libros de autor. San Telmo también se encargó de hacer una mini exposición a Isabel con una parte de su archivo. Pues oye, fue cuestión de ir sentándose en una mesa, en otra y en otra, en otra, y rascando dinero de aquí, de aquí, de allá, hasta hacerlo posible. Luego también hay que contar con las ventas que producen los libros y que de alguna manera generan un retorno y acaban de pagar los gastos. La fundación, siendo, bueno, la fundación que vive colapsada con la gestión, sinceramente, de 10 archivos, hace 2 años dijimos, pues nada, como los herederos no tienen dinero para hacer buenas páginas web, como el Ministerio de Cultura en España empieza a darnos algunas subvenciones, vamos a generar una plataforma web online que como mínimo vaya difundiendo esas colecciones que tenemos el honor y el placer de disfrutar y descubrir casi por primera vez, porque estamos digitalizando los archivos y estamos viendo esas imágenes. Con lo cual acabamos de inaugurar esta plataforma, ahora aquí no os la puedo enlazar, pero que si entráis en la web de la fundación es muy fácil, hay una sección que es archivos fotográficos, se enlaza a una plataforma web bastante grande que va difundiendo colecciones de todos los archivos a medida que vamos digitalizando y descubriendo. ¿Por qué? Porque uno de nuestros objetivos es internacionalizar y es tan fácil como enviar un enlace en un mail a un director de museo en Francia o en Alemania o en Estados Unidos, o a compradores, potenciales galeristas, directores de museos y comisarios para que vayan viendo aquello que vamos descubriendo. Porque si hemos de esperar que una galería especializada en fotografía en España se interese por el trabajo de estos 10 legados, no llegaremos. Rentabilizar el archivo, pues eso, licenciar derechos, alquilar exposiciones, vender copias de época y modernas, certificadas por los hijos, participar en subastas. Aquí veis a Joana firmando, ojalá hubiera firmado mucho más, no sabíamos que se iba a morir, firmando copias hechas y supervisadas por ella misma, aún teniendo un 20% de visión, porque Joana murió con una maculopatía degenerativa. Y esta foto de la izquierda es organizado por Christie's, una subasta en Madrid, donde esta fotografía de Lucía Bosé, que se vende por 1.200 euros, certificada por la fundación, alcanzó, por estar firmada por Joana, 6.000 euros. Y Joana esa noche no durmió, os digo, en Madrid. O sea, no podía entender. Y el caso de Joana es paradójico, y es algo que comentaremos más adelante. Los fotoperiodistas de oficio no entienden que su trabajo sea obra, entienden que es un buen trabajo de oficio hecho, y este era el caso de Joana. Cuando Joana es revisada y se pone en valor su mirada, su trabajo, su legado, ella era la primera en negar que eso fuera fotografía de autor. O sea, tuvimos que hacer un trabajo muy de fondo para que ella entendiera que había hecho una aportación autoral, que ella tenía una mirada y que esa mirada valía la pena cuidarla. Esta es una de las fotografías más vendidas en el archivo de Joana, es Lucía Bosé, disfrazada de George Sand en un rodaje en Mallorca, un verano en Mallorca. Internacionalizar. Pues, ¿qué estamos haciendo? Y ahí veréis Nordés, que es una galería que conocéis. ¿Qué hemos estado haciendo en los últimos 6 años? Pues presentar estos archivos y estos tesoros a galerías para que de alguna manera se enamoren de ellos y los lleven en su cartera a ferias o galerías internacionales. Y no nos ha ido tan mal, pero sentimos que sigue siendo muy lento. O sea, hemos estado en el Instituto Cervantes de Nueva York presentando a Isabel Azcárate y hemos estado en ICP, hemos estado en el Museo Réattu de Arles presentando una retrospectiva de Jacques Léonard, fotógrafo francés. Hemos trabajado con Anne Clerc Galerie, una de las mejores galerías en Arles, hija de Lucien Clerc, presentando Massats, Maspons, Léonard y... me dejó alguien, Massats, Maspons, Léonard y Pomés. Y acabamos de llegar de París Foto, que es donde más ilusión nos hacía llegar, gracias a Chus Villar de Galería Nordés, que, como sabéis, vende obra de época o copia certificada de Ana Turbau, y se enamoró del trabajo de Ferran Freixa. Con lo cual, hemos estado en París Foto con Chus, durante 7 días, literalmente comiéndole la oreja, perdonad la expresión, a todo el que se acercaba al stand y hablándoles de la aportación de valor, el trabajo de Ana Turbau, el trabajo de Ferran Freixa, y era para todos los casos la primera vez que escuchaban estos nombres, como os podéis imaginar. O sea, el recorrido que hay que hacer a nivel internacional para dar a conocer los nombres, los legados de nuestros tesoros fotográficos es, y está todo por hacer. Pero bueno, felices hemos estado, la experiencia ha sido buenísima y solo deseamos poder volver a repetirla. Y lo más importante, ¿hemos vendido? Sí. Hemos vendido fotos de Ana, hemos vendido fotos de Ferran Freixa y se han vendido fotos del artista contemporáneo Nicolás Combarro, que de hecho ha sido el hit de ventas en París y que ha hecho que los números hayan sido no tan desastrosos como podíamos quizás sospechar, o sea, han sido buenos. Destino del archivo, pues este es el último punto de todo de un poco del mapa que trazamos para cada uno de los archivos. Y esta es la noticia en, no sé si es el Diario Vasco, no sé dónde se publicó, donde de alguna manera la prensa se hacía eco de lo que es una gran noticia. O sea, el hacer accesible una trayectoria de 40 años de un fotoperiodista y hacerla público y accesible es una gran noticia, ¿no? Es como la necesidad de revisar. El destino del archivo, pues hay que ir estudiando cada caso. Esta foto que veis aquí es nuestra nevera en Barcelona y un pequeño ejemplo de que el destino del archivo de Joana Viernes está propiciando la beca Joana Viernes. Esto es un poco, a grandes rasgos y sin haber entrado muchísimo en detalle, lo que hacemos para cada uno de los archivos que son custodiados o gestionados desde la Fundación Photogràfic desde hace 14 años. Y venimos acumulando experiencia y también hemos de decir que cada archivo tiene su casuística y que cada familia es su familia, es una familia y que también pues, hay muchas otras gestiones de las que no se hablan aquí que son importantes hacer. En los últimos años incluso redactar hasta los propios testamentos. Cuando el fotógrafo está enfermo, cuando ha sido el caso, y ha estado preocupado no solo por cuál va a ser el destino de su archivo, sino quién va a explotar esto en el futuro, pues la Fundación también hace este tipo de gestiones. Gestiones de supervisión de contratos, negociaciones, licencias de fotografías, redacción de cláusulas dirigidas para herencias y testamentos, en fin, un poquito de todo. En este sentido, creo que la Fundación está haciendo un trabajo bastante poco habitual. Cuando os decía que estamos colapsadas, es que lo estamos, o sea, realmente lo estamos. La única cosa buena es que con este trabajo que venimos haciendo y con la visibilidad que han obtenido archivos como el de Joana, de Jacques Leonard o el de Isabel Escárate, y deseamos el de Ana Turbao en Cataluña en breve, estamos siendo muy visibles para las administraciones públicas y de alguna manera desde hace 2 o 3 años recibimos apoyos que son muy, muy bienvenidos y creo que son muy bien aprovechados los recursos que nos dan. La plataforma esta en cuestión es algo que nos ayuda a cumplir muchos de estos objetivos. Y para ya entrar en terreno, para poder hablar de Joana, para poder hablar de Isabel Azcárate, desde nuestra experiencia y habiéndolas conocido a las dos, Isabel está súper viva y pendiente, pero Joana desgraciadamente falleció en plena ola de su reconocimiento, disfrutando como una niña de ser reconocida, de ser puesta en valor. Quisiera compartir con vosotros unas reflexiones, fruto de conocerlas a las dos, de haber trabajado con las dos, de haber tenido ese honor y ese placer y de haber aprendido tanto junto a ellas. Entonces, esto simplemente es un pase de fotografías, porque es dos pioneras, 20 años de diferencia, mucho en común. Me ayuda a explicaros que hay cosas que no han cambiado mucho, pero hay cosas esencialmente en cada una de ellas que las ha hecho ser quienes son, ¿no? Y que son muy comunes a dos personas con muchísima energía, mucho tesón, mucha profesionalidad, que, bueno, yo creo que analizando un poco sus trayectorias hoy, como mínimo quisiera compartir algunas reflexiones que me parecen importantes en un foro que se titula como se titula y que tiene que reflexionar sobre ello. Esta es Joana. maravillosa en Gandesa, Canadá. Un tema importante en las dos, aunque primero hablaré de Joana y luego hablaré de Azcárate. Es lo que hace que Joana llegue a Madrid en el año 63, habiendo ya trabajado como fotógrafa, buscándose ya sus propios clientes, muy afianzada en sí misma, su familia. Joana es hija de un fotógrafo en activo especializado en deportes, en el Vallès. Joana es muy mala estudiante, malísima estudiante, tiene una admiración absoluta por su padre y el padre está cansado de ver que no arranca. Y el padre la anima a que se convierta en su ayudante como fotógrafo, tarea que ella hace absolutamente feliz y encantada. Y de algún modo es algo que la hace sentir bien. El padre es una persona que la educa en el laboratorio, la educa fotográficamente, le enseña. Incluso llega en algún momento en que el padre, que tiene un laboratorio y trabaja para otros fotógrafos, o sea, el padre trabaja en una empresa y tiene como una segunda vida fotográfica laboral, que además la gestiona con su mujer, que es ser fotógrafo deportivo, y hasta el punto de que incluso la mujer, o sea, la madre de Joana, es la que una vez recoge las copias, se mete en un tren de Tarrasa a Barcelona y las entrega a las distintas revistas y medios. Por deciros que es como una especie de economía secundaria familiar muy valorada porque es lo que les permite un sobresueldo a todos. Joana crece en este entorno, tiene una hermana mucho más pequeña, son dos niñas, y Joana siempre dice que jamás sintió que su padre la tratara de forma distinta por el hecho de ser mujer. Al contrario, ella siente que el padre, haciéndola su asistente, es el máximo reconocimiento que ella puede sentir de joven. Aquí veis a la familia, Joana a la derecha, su hermana mucho más pequeña, 12 años, y a la derecha ella con los estudiantes de periodismo. Joana recibe de su casa el apoyo para formarse como periodista. Aquí veis la acreditación, muy importante. Joana es la primera mujer que es contratada en un medio español, en un periódico, pero mucho antes, como ayudante de su padre, el padre consigue que esté acreditada en todo. Con lo cual, cuando Joana, y estos capítulos son famosos debido a su documental, entra en un campo de fútbol con su falda y sus cámaras ayudando a su padre y recibe todo ese abucheo del público que le dice vete a fregar platos, bien estás aquí para buscar novio, ¿qué haces? La insultan, etcétera. Ella está absolutamente afianzada diciendo yo no voy a salir de este campo, estoy autorizada, estoy en la federación, por lo tanto, si no os gusta ver a una mujer fotógrafo, pues allá, ya me podéis gritar lo que queráis, que no me pienso ir. Este es el tema. Esta foto que veis a la izquierda es un momento importantísimo. El padre recibe a un grupo de excursionistas que han descubierto una cueva en unas montañas cerca de Tarrasa. Y el padre les dice a estos excursionistas que no puede atenderlos, que tiene mucho trabajo y que no puede atenderlos. Joana ve que su padre está rechazando a un potencial cliente, una historia que contar, y siendo muy joven les dice, no os preocupéis, mi padre no os puede atender, pero yo cojo la Leica y mi flash, vengo con vosotros y hago el trabajo. Joana cumple con creces esa labor y es la primera vez que el padre ve a Joana teniendo la iniciativa de coger la cámara e irse a hacer fotos. El resultado de estas fotografías son tan buenas en este sentido, o sea, cumplen tanto la función de estos clientes que el padre decide publicarlas y publicarlas con el nombre de su hija. Quiero decir, el refuerzo que viene desde casa, en el caso de Joana, hace que esta mujer llegue en el 63 a Madrid, valiente, aquí la veis vestida, el padre le diseña un mono para poder trabajar y cubrir la vuelta ciclista. Aquí la veis con los primeros trabajos que ella consigue como foto fija en cine en Barcelona, antes de ser contratada por Emilio Romero. Emilio Romero ve unas fotos en un sobre y dice, quiero contratar a este fotógrafo, traérmelo a Madrid. Y le dicen, Emilio, es fotógrafa, no me importa, traérmelo. Ve las fotografías, entrevista a Joana y la contrata desde el minuto uno. Director de un diario Pueblo, donde se codean los periodistas más importantes o más publicados, los fotoperiodistas con mayor recorrido. Esta es Joana en el diario Pueblo, este es el edificio del diario Pueblo. Joana empieza a colaborar como colaboradora en el año 63 y en el 67 firma el primer contrato laboral que se ofrece a una reportera gráfica. 5 años más tarde empiezan a contratar a otras mujeres fotógrafas. Esto significa que durante 10 años Joana es la única fotoperiodista española trabajando en un medio. Aquí dos fotos que, bueno, nos divierten muchísimo porque cuando digo Joana es una mujer que hace lo que haga falta para tener la foto, que es un consejo que le da su padre, es no me hagas bajar nunca la cabeza con la profesión que vas a hacer, que es la mía, la de fotoperiodista, y nunca dejes de luchar por la foto. Y estas fotografías, de alguna manera, son inspiradoras de lo que era capaz de hacer Joana por la foto. Aquí la veis trabajando. Joana poco a poco va afianzándose. Ella comentaba siempre que jamás sintió ningún tipo de menosprecio, de trato diferente por el hecho de ser mujer en la redacción. Al contrario, que donde sí tuvo que trabajar y trabajar duro es en el espacio más social, o sea, en un campo de fútbol, cuando pretendía entrar en las Cortes Generales, cuando había una manifestación, cuando a nivel social sorprendía que alguien con falda, una mujer, muchas veces con peluca, porque aparte Joana era una mujer muy coqueta, o sea, cuidaba muchísimo su aspecto, era una persona que seguía la moda, le gustaba parecer impecable a su manera, súper femenina. Quiero decir que a veces incluso eso llamaba la atención, ¿no? Cuando a veces se escuchan las declaraciones de Colita, ¿no? Hablando de Joana y decían, nosotros las fotógrafas que íbamos con chaleco, con tejanos, con bambas, con las mochilas, o sea, llegaba la viernes y era como si llegase una modelo impecablemente vestida. O sea, ella tuvo que pelear para que la sociedad la reconociera como una mujer fotógrafa, pero nunca, y esto es algo que repite ella y repite Isabel Azcárate, jamás en el sector, jamás en su entorno laboral, ni de jefes, ni de colaboradores, ni periodistas, ni fotógrafos, sintió que se la estuviera tratando distinta por ser mujer. Incluso Joana, cuando se presentaba, decía, soy fotógrafo. Esto es algo que nos repitió millones de veces y me dijo, es así, era así. Yo quería hacer las fotos igual de bien y las hacía que mis compañeros y sentía la misma competitividad con ellos sana de publicar y de conseguir portadas porque estaban igual de condiciones a nivel capacidad, a nivel interés, a nivel oportunidades, ¿no? Esto es para hablar un poco de la internacionalización de Joana, es algo que en esos años, estamos hablando de los 60 y 70, Joana es una mujer que viaja, es una mujer que tiene oportunidades, se hace fotógrafa oficial de Rafael, trabaja para el ABC, se codea, o sea, tiene la oportunidad de documentar a todo ese Madrid interesante, culturalmente, socialmente, toreros, farándula, actores, actrices, dibujantes, toreros, o sea, Joana poco a poco en el diario Pueblo se convierte en esa persona que tiene un acceso maravilloso a todo el mundo porque trata a todo el mundo por igual, es muy empática y además, como decía Joana, no fallaba nunca a nadie, o sea, nunca pasó al periódico un retrato de alguien que de alguna manera no fuera digno, no fuera poniendo en valor lo mejor de estas personas para cuidar estas relaciones. Aquí lo veis con Rafael, la veis vestida, así, estupenda. Muchas de las fotografías que Joana hacía para Rafael se convirtieron en las portadas. Joana está tan bien relacionada, tiene tantos contactos, el diario Pueblo la valora muchísimo, pero ella decide dar un paso hacia adelante y crear agencias, gestionar sus propios contenidos, colaborar con otros profesionales, entre ellos su propio marido. Está casada con un francés, ella siempre decía que no se hubiera podido casar jamás con un español, por cómo el francés la trataba. Y de hecho tiene una influencia muy fuerte internacional porque ya pasa los veranos, las navidades con su familia política en París y en Versalles y tiene mucho acceso a medios, revistas y a influencias internacionales y es en ellas donde se inspira muchas veces para generar una parte muy importante del legado de Joana, donde ella, y hay que reconocer, es donde ella más se siente autora o artista, que es en la producción de editoriales de moda. Es el único lugar donde, estando viva y revisando su archivo, Joana decía, chicas, a Inma Cortés y a mí, revisarlo de moda. Cuando me habláis de que yo soy autora, dejaros de todo lo demás, miraros lo de moda. O sea, ella entendía todo su legado de moda que en realidad se construye cada miércoles en el diario Pueblo, porque le destinan unas páginas solo para hacer editoriales de moda, y ahí es donde ella, más allá de documentar a estas modelos en la calle, que es el único lugar donde sabe fotografiarlas, en la calle y con luz natural, ella de repente empieza a conectar con, les voy a poner minifaldas, les voy a poner unas botas que he visto en una revista francesa, voy a traer unas casacas militares de Londres y las voy a disfrazar. O sea, Joana llegó a ser una pre-influencer porque gracias a estas páginas centrales de los miércoles del diario Pueblo, ella consiguió generar tendencia. Pero fijaros, solo es en esa temática donde Joana, que decide el atrezzo, las localizaciones, se inspira en películas, crea el guión, hace la producción. Ella decía, no dormía. O sea, ella lo creaba todo, es donde ella se consideró que ahí había su mirada o su legado artístico o de autora. En todo lo otro, ella seguía diciendo, incluso una vez reconocida, que ella simplemente había hecho bien su trabajo, que buscó la foto y no defraudar a nadie, y seguir con los valores y principios que le había enseñado su padre como fotoperiodista. Aquí veis a Joana cocinera. 5 minutos y se acaba todo. Y no puedo hablar de Isabel Azcárate. Dios mío. Perdón. Bueno. Madre Santa. Pues bueno, Joana Viernes en Leitmotiv, gran hit de su vida. Se enamoraron el uno del otro. Chema Conesa, medalla honorífica. En fin, la suerte de Joana es que pudo vivir durante 6 años el reconocimiento al legado que merecía. Y no es mérito solo de la Fundación, para nada. Es mérito de muchísimas personas que detectamos en ella una personalidad maravillosa, un ser humano extraordinario, una mujer que luchó, una mujer que sintió muchísima confianza en sí misma y que sin duda inspiró a muchísimas otras mujeres. Isabel Azcárate. Voy rapidísimo. Qué injusto, pobreta. No es el mismo tipo de familia. Isabel Azcárate nace en un entorno más acomodado, San Sebastián, familia muy internacional en este sentido. Su madre ha crecido en París y Londres. Su padre es un empresario, el creador del curso, el CCC, el curso por correspondencia. Pero es una familia que, al igual que Joana, no trata a Isabel de manera distinta y es la cuarta, después de 3 chicos, por el hecho de ser mujer. Al contrario, ¿qué quieres hacer? ¿Qué quieres estudiar? ¿Dónde quieres ir? O sea, una muy buena formación académica, unos padres que apoyan. Apoyan, Isabel pasa y se forma en Barcelona. En Barcelona entra en contacto con la comunidad de artistas, donde ella de manera muy clara se identifica. Ella de alguna manera está huyendo de este San Sebastián conservador y mucho más encorsetado. Descubre en la fotografía una herramienta para acercarse a los demás y para de alguna manera dialogar con ella misma, haciendo un ejercicio de identidad. Esto en el caso de Isabel Azcárate, así como el motor de Joana es seguir con la labor familiar, complacer a su padre y hacer un buen trabajo, estos son los valores que le han inculcado. Isabel Azcárate usa la fotografía para, de alguna manera, descubrir quién es. Nueva York es el lugar donde se bautiza, básicamente, donde se forman las mejores escuelas, donde recibe el apoyo de toda su familia para poder estar, y vuelve a San Sebastián y es contratada, lo mismo que Joana, por un medio de comunicación que le hace hacer de todo. Y donde se encuentra un entorno parecido, que son colegas de profesión que la valoran, que están encantados de trabajar con ella, que la apoyan, que la dejan estar en primera fila, porque Isabel es de estas que da codazos para tener la foto, y es pequeña, rubia, no sé si la conocéis, pero es... no podemos, yo todavía, después de revisar su archivo durante 4 años, no puedo entender cómo hizo las fotos en los años de plomo, en manifestaciones, desde dónde las hizo, mirando todas sus copias de contacto, o sea, cómo llegaba a los lugares de los hechos donde habían habido asesinatos antes de los médicos forenses y la propia policía. Iban con buscas, iba en coche, iba en bicicleta, o sea, la persona súper inquieta, teniendo muy claro cuál era el valor, ¿no?, social de su trabajo. Una parte muy importante de su trabajo, como el de Joana, es la internacionalización, la posibilidad de hacer proyectos fuera, ya sean viajes que ella misma se paga, como por ejemplo estar 2 meses en Perú y documentar el terrorismo de Sendero Luminoso. Este es su estudio en San Sebastián, en la Plaza Guipúzcoa. Estamos hablando del año 82, 83, o sea, una mujer absolutamente afianzada. Estos son sus... aquí veis a Gurruchaga, José María Riera y Aragó, pintor, Mariscal. Este es su entorno cuando llega a Barcelona en el año 79 y se forma en el Centro Internacional de Fotografía de Barcelona, con Lucho Parot de profesor. Son estos profesores los que detectan talento en Isabel Azcárate y le dicen: Isabel, vete a Estados Unidos. Tienes posibilidades, tienes recursos, fórmate en Rochester, en el Visual Arts Program, en verano. Vete a la New School de Nueva York, vete al Visual Arts, vete al ICP. Ella sigue los consejos de todos estos profesores y ahí que se va. Y volvemos a tener una imagen parecida a las que conocemos de Joana. Esto son los años finales de los años 80, una foto de grupo. ¿Quiénes eran los fotorreporteros en San Sebastián en esos años? Todos estos señores y ella. Esta es una foto que le hace Roman Polanski a Isabel Azcárate, y la hace con la cámara de Isabel Azcárate. Es la única que no tiene la cámara colgando. O sea que esta realidad de trabajar una entre todos ellos es una realidad que ambas comparten, pero lo que me parece interesante destacar, y ya lo había comentado, es que jamás sintieron ninguna presión o trato distinto por el hecho de ser mujeres. Al contrario, complicidad absoluta, respeto total, celebración cuando publicaban. Solo había la típica competitividad de que su trabajo fuera más visible entre ellos. Han tenido oportunidades ambas. Joana Biarnés en el momento en que es descubierta, Isabel Azcárate mucho antes. Isabel Azcárate vuelve de Nueva York y antes de ser contratada por La Voz de Euskadi, el periódico que la contrata y la tiene en plantilla, ya vuelve de Nueva York sintiendo que es autora, que la fotografía es su herramienta, es su elemento, que es fotógrafa y que por lo tanto se puede enfrentar, incluso es ella misma la que propicia que en San Sebastián hayan exposiciones de su trabajo. Copias que firma, viene de la escuela americana donde no hay ninguna duda que la fotografía documental merece ser expuesta, coleccionada, adquirida. Estas son fotos de su archivo, por su compromiso con el fotoperiodismo. Solo he escogido 2 fotografías, pero todo su archivo de los años 80, de los años de plomo, es tremendo. Pensar que incluso la exposición retrospectiva no hacía justicia a lo que realmente a mí como comisaria y a ella nos hubiera gustado compartir. Pero estos temas todavía son muy delicados a nivel nacional y sobre todo en el País Vasco, y fuimos con muchísimo cuidado porque la herida está abierta, no se habla del tema, pero el trabajo que hay en este archivo es increíble. Y una de las buenas cosas de dar un archivo o venderlo es que esto por primera vez ahora va a estar digitalizado y va a ser accesible. Esto es la historia, esto es nuestra memoria. Aquí vemos a Isabel feliz de la vida con sus fotos, con los mismos, los que quedan vivos, en los que aparece en la foto que tiene justo detrás, el día de su inauguración, celebrándola, y ya está. Me sabe mal, porque de Isabel me hubiera gustado contar más cosas y ya me pasa que... Sí, claro. Entón, paso a mesa redonda. Temos agora 10 minutos que podía ser descanso, pero se queres facer alguna pregunta a la completa. Podemos aproveitar para facer ahora ou podeis facer despois, como queiras. Se non agora, pois descansamos 5 minutinhos. Matías, te tengo unha pregunta. Falaste de soledad o non sei, bueno, no, Hola, mira, Silvia, tes o legado Pomés, tes o legado Oriol Mascons. Preocupa vos o legado de esa xeración, a xeración Aixelá, para entendernos. O legado Tarré entendo que sean máis da familia aínda, Laura, máis ou menos. Miserax tamén é máis da familia, supoño. Que pasa? Pódense reunir esos legados? Porque non é que eu desconfíe das máis da familia, para entendernos, me pasa máis. Pero claro, Tarré, Miserax, Masats, tes, o legado Masats falaches del un momento, tamén está non o tedes, non? Masats está salvado. Está salvado. Sí. Bueno. Está Sonia Masats, su hija, haciendo una labor maravillosa. Y Tarré tamén está salvado. Y claro, Laura, desde luego, desde hace tiempo. Es casi de los primeros archivos bien salvados, bien gestionados. Maspons está en nuestras manos. Desgraciadamente, Alex Maspons, el hijo del fotógrafo, único hijo del fotógrafo, 52 años, falleció justo ahora hace un año. Estábamos trabajando con él mucho y hemos tenido que parar todo el trabajo del archivo Maspons hasta que los hijos de 18 años y 11 añitos, la niña, han aceptado la herencia la semana pasada. Si no hay una aceptación de herencia y la creación, en este caso, de una comunidad de bienes, estos dos chavales que no están preparados para gestionar un archivo seguirán trabajando con nosotras y nosotras, de alguna manera, asumiendo lo que es la formación de un futuro gestor de archivo, que es algo que también tenemos muy claro. Nuestros clientes son los herederos y esto es algo interesante a compartir. Estos herederos bastante difícil tuvieron ya ser hijos de quienes eran, y me entenderéis, porque ser hijo de un artista no es fácil. Esto os lo comparto con total confianza. O sea, tantas veces nos encontramos unos herederos que sienten un peso brutal en sus espaldas, que tienen esas fotografías, que saben que han de cuidarlas, seguir difundiéndolas, que intuyen que puede haber una cierta rentabilidad, que sienten la presión de heredar un gran tesoro fotográfico, pero que ellos mismos igual han tardado más en saber quiénes eran, por ser hijos de quién son. Quiero decir que cuando llegan a la fundación, y es por esto que estamos colapsadas, nosotros hicimos un plan estratégico de que acompañábamos los archivos durante 2 años y que conseguíamos que los hijos se convirtieran en gestores, pero no se va nadie. No se va nadie porque los archivos se van moviendo, se van trabajando, se van vendiendo y ellos pueden hacer por primera vez sus vidas. Y esto es una realidad. Me preguntabas por el archivo Pomés. Pues el archivo Pomés tiene cuatro herederos y una mujer, Juliette Pomés, que gestiona el archivo con nosotras. Y está absolutamente salvado. Está siendo digitalizado. Gracias a estas subvenciones de las que hablaba, del Ministerio de Cultura y de la Generalitat de Cataluña, hemos podido digitalizar en los últimos 2 años lo que no hubiéramos podido digitalizar ni en 15. Con lo cual sabemos que estamos muy cerca de poder conseguir lo que se ha conseguido con Isabel Azcárate, con Joana Viernes y de lo que se va a conseguir con Ana Turbau, con otros archivos que venían con dinámicas más lentas por razones personales, ¿no? La muerte de un hijo, en fin, complicado. Pomés recibe el premio nacional y fallece. Pues lo mismo, la familia tarda un año en recibir, en aceptar la herencia, en ponerse de acuerdo los hijos, o sea, todas estas cosas son procesos lentos, pero bueno, con estas ayudas mucho más rápido. Miserax está salvadísimo. Sí. Estaba pensando, están salvados, efectivamente Miserax está salvado Tarré, estaba pensando na posible conexión para a difusión, para a promoción, a través de unha xestora, por exemplo, vos, non? Outra, de toda esa xeración, Aixelá. Bueno, yo, mira, Simplemente nese sentido que me interesa. Absolutamente. No, mira, todo el sector que tocamos archivos, tú, estamos de acuerdo que haría falta una acción fuerte internacional que de repente en una exposición colectiva pusiera en un gran festival como Arles, Isto hai mercado. por ejemplo, una exposición que aunara. Con un buen comisariado fresco que renovara, que no fuera tampoco siempre más de lo mismo, sino que hubiera un trabajo de investigación, que hubiera una gran exposición de talento fotográfico del siglo XX nacional, ¿no? Y que recuperara las grandes figuras de todas las comunidades autónomas, todo. Creo que hace falta una acción muy fuerte que podría venir respaldada perfectamente por gobiernos autonómicos o generales, lo que fuera. Hace falta que la fotografía española y este tesoro salga a la luz. Y a veces con una sola acción y una buena publicación conseguiríamos. En este sentido, yo hablo con los de Colectania, que es otra fundación en Barcelona importante, haciendo una labor importantísima, y Mario Roldán, el presidente, me dice: ¿dónde hay que unir fuerzas? ¿No? Podríamos unir fuerzas el Consello de Cultura Galega, el Gobierno, el Ministerio, que ahora está como muy a favor de los archivos y están llevando políticas como muy definitivas e interesantes. O sea, yo siento que haría falta que a nivel internacional hubiera un evento y que en él participaran muchos comisarios, muchos investigadores, porque lo mismo que hay tanto talento, también hay otro talento que lo refleja y lo sabe reflejar. Investigadoras, teóricas, comisarias, o sea, pienso que hay trabajo para todo el mundo y que se lo debemos a nuestra fotografía. Damos 5 minutos exactos de descanso, damos paso a mesa redonda. Muchísimas gracias. A ti y a vosotros. Gracias. Gracias. Sí. Estamos es una relación. Sobre los legales cobrados. 20 minutos. Sí. Tranquila, aviso cando faltan 5, vale? Imos retomar a xornada para intentar ser puntuais cos tempos, escoitar as compañeiras de mesa, que dende o comezo Rosario máis eu tiñamos claro que tiñamos tamén que ter presente a ollada das creadoras, non? E por iso esta mesa de relatorios. Acompáñame comezando dende... Bueno, vamos a ir no orde de intervencións. Andrea Costas, que hoxe xa foches protagonista pola mañá, sen sabelo. Ela é artista e docente na Facultade de Belas Artes de Pontevedra. O seu traballo combina instalación, vídeo, performance e fotografía, sendo esta última a disciplina pola que é máis recoñecida. A súa obra aborda a identidade, a memoria e os afectos dende unha perspectiva emocional e psicolóxica. Ten exposto en espazos como o Marco de Vigo, o CEGAC de Santiago de Compostela ou o Instituto Cervantes de Bucarest. E o seu traballo foi distinguido en certames como Injuve ou Artes Plásticas de Ourense. E nos últimos anos explorou a experiencia materna dende unha perspectiva crítica persoal, como no proxecto Desapego, que os esta mañá vimos varias imaxes no Museo Marco de Vigo en 2023. A súa beira está Alba Díaz, tamén fotógrafa e tamén mestra no ensino público. Alba, viguesa afincada en Lugo, é mestra no ensino público, vocación que comparte coa fotografía. Nos seus retratos comparecen as mulleres, as nenas e os nenos, a xente comprometida co país e a cultura, e abórdase a violencia machista con proxectos como a exposición María Violencia, a sororidade con proxectos como Mulleres na Ducha ou a memoria histórica en proxectos como Ese fose hoxe, proxecto en un gran formato realizado en colaboración coa Área de Memoria Histórica da Deputación de Pontevedra en 2023. Fotógrafa do making of do documental A Corda, cartografía musical de represión fascista na provincia de Pontevedra, dirixido por Uxía, en 2021 e 2022, coautora do libro de poesía e fotografía Lugo Filadelfia, editado por Xerais en 2023. Por último, non menos importante, Margarita Ledo. Ela é cineasta, docente, escritora, investigadora, xestora cultural. Eu sempre digo que é unha muller poliédrica en todas as dimensións. E, ademais, comisaria da mostra Naturbau Galicia 1975-1979, a intimidade da imaxe, que veu a luz este 2025. Ela é catedrática de Comunicación Audiovisual da USC, directora do Grupo de Estudos Audiovisuais desta universidade. Os seus estudos en torno á política de representación na imaxe documental fotográfica e cinematográfica reflíctense en obras como Del cine Ojo a Dogma, 95, de Paidós, 2004, ou Cine de fotógrafos de Gustavo Gili, en 2005. Entre os seus filmes pode destacarse o documental Santa Libertade, Liste, pronunciado Lister, A cicatriz branca, en 2012, e as últimas longametraxes, Nación, de 2020, e Prefiro condenarme, en 2024, que aínda está agora percorrendo moitas das salas, xornadas e festivais. Vamos a dar paso primeiro a Andrea Costas, despois a Alba e finalmente a Margarita. Moi ben, pois moitas gracias pola invitación, ao Consello de Cultura Galega, especialmente a Pablo Cabaleiro por invitarme. Bueno, como xa se falou un pouco pola mañán en esta presentación, o meu traballo parte non dunha formación fotográfica específica, digamos, como as fotoxornalistas que acabamos de ver, senón dende as belas artes. Entón, bueno, eu utilizo medios híbridos indistintamente, pero é verdade que o medio fotográfico me aporta algo que me resulta especialmente interesante ou que, por alguna razón, eu relaciónome dunha maneira que parece que funciona mellor co medio fotográfico. Non quería traer simplemente unha presentación do meu traballo a esta presentación, porque ademais son 20 minutos e eu podo falar aquí das miñas movidas moitísimo máis en profundidade, e penso que mellor pois xa podedes coñecer un pouco o meu traballo, ou mellor non, pero bueno, non me quería meter niso, senón intentar dar unha visión ou reflexionar un pouco en voz alta en como eu vexo actualmente o meu propio traballo. Por entón, bueno, sí que algo explicarei, Pero non en profundidade nin todo o meu traballo para nada. Fixen unha selección moi breve porque quero ceñirme ao tempo que temos. Entón, bueno, antes de empezar a ver algunha cousa, sí que quería, bueno, para ubicarme, porque sí que me parece que o meu traballo é un traballo que está moi situado nas miñas coordenadas existenciais, nada, pois dicirvos que eu son de Vigo, que a miña familia, tanto materna como paterna, son de orixes moi humildes, labregos, que despois desa xeración na que morreu o pai do meu pai, a nai da miña nai, co cal os dous foron orfos desas figuras de referencia para cada un deles, bueno, pues, con toda a reconversión industrial, pois eles estuvieron moi metidos nese universo de clase, digamos, e non, na miña familia non hubo como unha tradición cultural de literatura, de pintura, de cultura en xeral, nin siquiera de música, nada chamativa, non? Co cal non deixa de ser bastante estraño que a min me facilitaran e me apoiaran que estudara Belas Artes, non? Claro que tamén o que pasou é que, bueno, pois xeracionalmente esta historia miña é moi compartida, porque é un momento no que toda esta lóxica do ascensor social de estuda e chegarás a facer o que queiras, ti podes conseguir o que te propoñas, pois parecía que iba a ser así, non? Despois, bueno, pois as cousas foron derivando hacia outros casuísticas, non? E a precariedade cebouse moito ca miña xeración e ca seguinte, pero esa era a idea, non? Entón, por un lado, na miña casa había como este discurso de tipo, conseguir o que queiras, pero por outro lado moitos mandatos patriarcais, non? De, bueno, pois son as mulleres as que teñen que recoller a mesa, son as mulleres as que teñen que facer isto, aquilo, outro, ti onde crees que vas a casar con príncipe ou que pensas, non? Da túa vida. Eu non tiña tampouco, por suposto, ningún tipo de formación sobre feminismo, ni nada polo estilo, vale? Eu cando entrei na Facultade de Belas Artes, o máximo que coñecía da historia da arte era ata que chegabas naquel momento en COU, que eran as vanguardas artísticas, e xa se acabou. Arte contemporáneo en realidade tampouco sabía o que era, non sabía moi ben onde me metía, non? E isto, bueno, pois sei que non fun a única nin moito menos, non? Entón había como unha especie de inxenuidade xeracional, ilusionada, tamén nun momento no que a Facultade de Belas Artes de Pontevedra naceu, estaba en plena efervescencia, finais dos anos 90, e tamén nese momento, bueno, tivemos a sorte de ter, pois eso, un profesorado moi xove, a maioría provinte de País Vasco ou de fora de Galicia, que nos deu unha formación moi amplia. A min encantoume facer esta carreira, volvería a facela moitas veces na miña vida se tivera ocasión, e a cantidade de referentes foi tremenda, no? Tanto en todo tipo de medios como en fotografía, que grazas tamén a Manuel Sendón, que foi o noso mestre, deunos como moita variedade de nocións e de termos e de concepcións da historia da fotografía, non? Entón, pa min era tan chamativo e tan interesante os traballos de Avedon ou de Eugene Smith, nesa maneira que eles tiñan de tratar de contar historias, pero ao mesmo tempo tendo claro que non estaban sendo completamente obxectivos, con esa percepción da fotografía do século XX de estar contando algo que é verdade, senón que eles sabían que estaban manipulando, porque ao final a fotografía é un medio, é un lenguaxe, e como calquera lenguaxe pode servir para facer cousas diversas, un poema, a lista da compra ou unha declaración de guerra, non? Entón, esa conciencia sempre me pareceu pois moi interesante. E ao mesmo tempo, eu non en ningún momento, non sei se en ningún momento, esta é unha das cousas que penso agora tamén co tempo, me sentín como capaz de ocupar ese espacio de fotorreporteiro que ten como esa actitude de capturar a realidade, non? Esa seguridade, esa, non sei como dicirlo, como autoridade de decir: "Isto é o que hai". Máis ben, xa vos digo, pois, por exemplo, aquí poño algunha foto de Bill Viola, que sí que é verdade que facía un traballo tamén moi íntimo, como neste caso, este traballo especial no que se ve o seu fillo nacendo e a súa nai morrendo, tocándose unha pantalla ca outra desta forma na que a vida e a morte se dan a man, non? Sí que é verdade que son traballos que combinan como a realidade ou a densidade afectiva que é palpable, non? De algunha maneira casi obxectiva, coa interpretación artística que eles fan dos feitos. Ou este outro artista que chámase Zhang Wang e fai performance que logo captura en fotografías a través de todo este linguaxe simbólico, ¿no? Como vai contando o que en este caso ten que ver coas súas raíces culturais. E tamén, por suposto, referencias de fotógrafas que non eran as referencias en xeral de artistas mulleres na facultade non foi algo con moito peso, de acordo? É algo que a día de hoxe todavía estamos tratando como de incrementar, vale? Porque os referentes impepinables sempre son os masculinos nas historias da arte, pero sí que é verdade que estamos tratando de equilibrar iso. Entón sí que, por exemplo, eu coñecía pois este tipo de artistas que traballan dende a súa posición no mundo, ¿no? Neste caso como mulleres. Nestes traballos de principio na facultade eu facía, xa vos digo, moitos estes tipos de traballo, pero o que sempre bueno, se me valorou máis e para min era máis interesante tamén era sobre tratar como de descubrirme, de ubicarme, de entender como relacionarme co mundo, comigo misma, cos demais e coa arte. E para iso, pois, dunha maneira bastante intuitiva, porque eu, xa vos digo, non me consideraba feminista, pero sí moi rebelde e inconformista, pois iba facendo traballos que tiñan que ver co meu corpo moitas veces, non? Porque é unha ferramenta moi accesible e que non somente utilizamos as mulleres, pero é verdade que hai aquí unha carga como que para min é friccional e que sí que é algo que me cuestiono de ata que punto está marcado tamén polo xénero, non? Esta cousa de tratar sobre o propio, o íntimo, o corpo, pero, bueno, eu teño estas referencias que tamén son homes que fan o mesmo e tamén cando teño estas dúbidas de, bueno, pues serei unha narcisista, será que non son feminista, cando me entran estas paranoias, reviso, ¿no? Todos estos referentes que para mí son tan importantes e eso ubícame. Entón, é verdade que a día de hoxe hai algo aí que a veces me pon nun lugar incómodo, non? Nestes momentos, eu, xa vos digo, o que facía non o facía pensando dende dunha posición de reivindicación feminista. Este traballo que eu fixen coa miña avoa, que si se pode ter esa lectura, dende logo, eu a faría ou pensaba que a facía como si fora pois un rapaz, un xove co seu avó. Non estaba pensando nesta cuestión de xénero, senón a cuestión da idade e da transmisión xeneracional. Pero é verdade que iso está aí. O sea, inda que eu non o plantexe como algo a reivindicar cun punto de vista feminista é central no que eu estou a dicir, eso está aí, porque o estou dicindo eu dende estou eu, entón é inevitable de algunha forma, non? E, bueno, a nivel, pois si queredes que vos conte algo deste traballo en concreto, foi moi curioso porque, claro, tiveno que repetir moitísimas veces, son traballos, como vos digo, de cando eu estaba estudiando, pero que enseguida Sendón viu os mimbres dun traballo potable aquí potente, el estaba a facer a fotobienal, el publicaba, quixo darme un pulo. Entón, tivemos que repetilo moitísimas veces e ao final facelo con cámara de placas na facultade, que era o que lle daba ese detalle tan brutal ás fotografías de cada poro, super ben iluminadas. Entón, cando lle propuxen a miña avoa ter que ir alí, bueno, claro, as primeiras veces na casa incluso ter que desnudarse era unha odisea, ¿no? Como vou facer isto? Ela era unha persoa bastante relixiosa, comedida e con moitos pudores, ¿no? Pero, bueno, pouco a pouco, a repetilo tanto en casa, acabou sendo como xa un hábito, cando lle dixen de facelo na facultade, como lle daba vergoña, dixe: "Bueno, pois si quieres, a persona que vai disparar, que vai ser o meu mozo, pois tamén se pon desnudo, e así estamos todos desnudos e xa está". E claro, deulle tal ataque de risa que imaginando isto, que foi como: "Bueno, mira, filliña, o que ti queiras". Ao final, eu facía dela un xallo porque eu era como a súa neta preferida e consentía todo ao final. Este é outro traballo tamén deste momento no que eu combinaba certas partes do meu corpo cos corpos das miñas persoas máis cercanas, tanto homes como mulleres, maiores, máis xoves, facía como unha especie de retrato desa relación entre nós, non? Gustoume moito algunha vez que alguén escribiu que lle daba certo pudor ver este traballo, pero non polos corpos nus, no? Que é algo que claramente eu utilizo como tratar de ir á esencia das persoas, no? Quitar esa capa cultural que é a vestimenta ao final, senón por asistir a esta declaración de amor tan palpable e patente, no? Esta cousa de que todos formamos parte de todos, estamos misturados de algunha forma inextricable que non podemos deixar de formar parte uns dos outros, non? Este tamén é parte tamén desta serie que se publicou no libro, na que, bueno, pois tamén partes do corpo destas persoas estaban en contextos, non? Neste caso, ese caixón da miña avoa, que era como unha musa para min, que me encantaba que participara nos meus traballos, con ese caixón cheo de cousas, non? De dentes, de pastillas e de todas as súas cousas, non? Ou as conservas que facía a miña nai. Como vos dicía, pois tamén esa parte máis performática foi importante e para min hubo unha etapa moi clara, marcada cos traballos que eu facía na facultade. Eu estaba nese ecosistema creativo no que, pois eso, espirse, facerse fotos mutuamente, facer instalacións, facer todo este tipo de cousas era algo tan habitual e o salir desa burbulla da facultade, pois claro, tratar de buscarte a vida no mundo laboral, pois hai como unha disonancia de esta confianza que eu tiña, estes traballos que eu facía, non me daba conta de que eran tan kamikazes realmente, non? Pero cando vexo como os ven certas persoas nesa mirada exterior, quedo un pouco como fría, non? Eu tuve esa sensación, sobre todo, dunha maneira moi palpable, cando, bueno, uns anos despois, empecé a dar clases nunha escola de deseño e nesas primeiras clases eu leváballes negativos meus e traballos meus e había unha foto da miña avoa despida, entón un rapaz sin querer, o sea, saíuselle completamente dunha forma moi veraz, nin polos seus compañeiros, nin por nada, foi algo totalmente espontáneo, viu e recoñeceu aí ese pubis dunha anciá, e dixo: "Ai, que asco!" E non se estaba dando conta de que era unha cousa miña e que eu estaba ali ensinando como algo sagrado. Entón, bueno, cousas como esta, non? Fixéronme que eu centrárame máis en dar clases, nese grado de diseño, pois máis en cuestións relacionadas co técnico, ca publicidade, e pouco a pouco fun perdendo un pouco, siguen facendo cousas como estas performances que vos estou a ensenar, e outros traballos, pero pouco a pouco sí que é verdade que me fun como alonxando dese ecosistema que te permitía estar tranquila co que estabas a facer, no? De algunha forma, como imbuída nesa lóxica. O cal, quizáis non foi tan malo, porque se non chego a sair de aí, pois o mellor pasaríame de rosca e sabe Dios ata onde chegaría, non? Nesa exploración da intimidade, o cal, bueno, pois tampouco está mal. Este é outro traballo do 2005 por aí, no que eu, antes de que empezaran as redes sociales, Pasaralle cámaras a xente moi diversa e ao final facía, madre de Dios, 5 minutos. Vamos a pasar. Bueno, estes traballos que eu fun facendo, ca miña familia tamén, e, bueno, chega un momento no que eu estaba como moi, xa vos digo, facendo bastante pouco traballo porque quería que se o facía fora dunha necesidade intrínseca, dunha motivación realmente de que me estea a pedir facer arte, non porque quera presentarme a un concurso, non porque quera estar presente no ámbito artístico, non porque necesite o que sexa vender. De feito, vender para min nunca foi unha opción, porque os meus traballos non son vendibles, non é algo que sexa fácil de colgar en ningunha parte. E entón, bueno, eu quixen ser nai, pasei moitas dificultades ata conseguilo, foi un periplo moi complicado, e ao final, bueno, pois tiven xemios, no? Tiven mellizos en castelán. E claro, aquí hai un dito que queres caldo, pois toma, sete tazas, no? Entón, esa experiencia da maternidade foi salvaxe, foi brutal, foi totalmente desbordante, e aí sí que sentín a necesidade de contar esta experiencia dende o meu punto de vista. Que unha vez máis, non é que eu contara isto como unha reivindicación feminista, como unha intención previa concreta, sino que era o que me estaba a pasar a min. A min non me estaba a pasar que fora a guerra ou outra cousa, a min me estaba a pasar isto. Eu tiña que falar disto porque necesitaba tamén utilizar de algunha maneira a arte para poder transitar esta experiencia sen asfixiarme, non? Poder expresala. Entón, bueno, o corpo aquí sí que é algo que se impón dunha maneira absoluta, que non se pode escapar del, non? Eu todos os meses dicía: "Ai, quero ser home, porque isto da menstruación, ai, Dios mío, se puidera escapar". Cando fun nai, pois foi como: "Ostras, non vas a escapar, pero ademais é que vas a ter que reconciliarte con isto, entendelo ata o final e sacarlle o máximo partido, e non renegues". Entón, bueno, tamén esta peza que tamén saiu esta mañán, para min foi moi importante porque foi como un voltar ao mundo artístico. Foi como un encargo sobre o Camiño de Santiago, curiosamente, que querían unha mirada autoral sobre o camiño. Eu fixen esta Vía Láctea, non? Xogando co nome do Camiño de Santiago e co feito da lactancia, facendo, bueno, pois esta especie de cadro expresionista reivindicando, pois se o xesto masculino sempre se relaciona ca eyaculación de algunha maneira, pois ca nosa propia eyaculación, que tamén ten poder, non? Entón, bueno, eu estive moitos anos sin poder facer as ideas que se me van ocorrendo sobre a crianza, a lactancia, a vida do que eso implica ser mai e artista. Todo era unha voráxene. Ademais, empecé a dar clase na Facultade de Belas Artes, empecé a facer unha tese doutoral sobre este tema tamén, co cal todo estaba mesturado dunha maneira moi complicada, non? E decidín non cortar o pelo ata que me cortaran os propios pequenos cando se acabara o período de lactancia, que, por querer facer este traballo, prolongouse, vamos, que se por eles ata a universidade, pero conseguín que, bueno, o último ano xa foi como un extra de cariñito, pero que non iba a ninguna parte, pero bueno, que sí que durou 5 anos. O sea que. E, bueno, fixen todo ese material no 2020, que foi un ano totalmente desquiciado, non só pola pandemia, senón por querer sacar este traballo, porque xa non podía pospoñelo máis, tiven que mercar unha cámara, tiven que poñerme a elo como puidera na casa, e durante o ano seguinte, 2021, intentei poder editalo de algunha maneira, aplicar algún concurso, becas, tal, non me saiu nada, e ao final ensinei o material ao Museo Marco de Vigo, que era onde eu fixera as últimas accións, porque tiñan espacio, eu conocía xente que o xestionaba e durante a pandemia pois teñan espacio vacío para poder traballar. E gustoulles moito e entón, bueno, tiven tan boa sorte de que me produciron a exposición que se inaugurou durante o 2023. E, bueno, pues este traballo reflexiona moito sobre todos estes temas de relación materno-filial, das contradiccións que supoñen para calquera nai, porque este é un tema moi denostado, pero ao mesmo tempo increíblemente interesante, pero que para moita xente, pois, é complicado entrar nel, ou entendelo, ou valoralo. E, bueno, pois nestes traballos moitos deles, pois apreciase como esa ambivalencia, non? Neste caso, eles bícanme e fan esta acción que é moi divertida en realidade de facer, pero que o resultado é como medio espantosa ou caníbal, grotesca, e esa era tamén a intención, no? Que eles que son tan curriños e fan o que eu lle pido, porque son eu a que lle estou pedindo que me fagan isto, e despois salen desta forma como agresiva, non? Neste vídeo eles van peinándome, facendo alusión a un vídeo de Marina Abramovic, no que ela di "Art is beautiful, artist must be beautiful", e neste caso, pois, as mamás son buenas, ser mamá es bonito, las mamás son buenas, ser mamá es bonito, e me peinan e me tiran. Neste caso, reivindicando a necesidade dos apoios que están para maternar, no? Para ter críos, representados nesta xente que sigue sendo a miña familia máis próxima, pero bueno, que eu gustaríame que tivera sido moita máis xente que participou na crianza dunha maneira máis social, pero bueno, foi así, no? Fixemos tamén como unha acción. Aquí ese pelo que simboliza tantas cousas, pois impoñíao, no? Aos demais, porque el quería criar dunha maneira concreta e as nais sempre estamos aí pendentes, e para a miña nai, pois, non había problema, a miña parella, pois, había máis roces, meu pai estaba un pouco perdido, e miña irmá non estaba moi de acordo incluso. Nesta peza que foi como un mural xigantesco de imaxes, aquí sí que fun metendo algunhas que son como máis de diario personal, non todas, pero algunhas intercaladas, con outras pezas que son como de detalles ou documentais e con outras que iba facendo e non tiña moi claro que iba a facer con elas e ao final metín moitas delas aquí. Pois ten que ver tamén con iso, con todo este paso do tempo, con que o título, bueno, incontable, porque esta experiencia é tan abrumadora que é moi difícil de contar, hai pequenos textos por aí metidos, e, bueno, como vedes, pois moita mistura de materiais, porque eu quería que fora como precaria, excesiva, e vou pasando así bastante rápido. Hai certas imaxes que me costaron moito poñer, por exemplo, toda esta parte que ten máis que ver ca relación erótica, digamos, entre nai e fillos, que é moi saudable, moi natural, pero ao mesmo tempo a mirada da cultura actual, pois tende hacia a pornificación, non? Entón, a min esta parte dábame moito medo, pero non quería deixar de poñela tampouco. Entón, o día anterior á inauguración, eu levei a familia aquí e pregunteilles: "Mira, necesitades que quite algo? Queredes que quite algo?" Me dixeron que non, e, bueno, espero que na adolescencia non mo fagan pagar demasiado, pero conto con elo, o sea, terán que usar todas as súas armas e probablemente isto teña algún recorrido. Polo de agora non, xa vos digo, super felices. E logo a última peza, eles correndo polo museo, aquí co pelo, o pelo simbolizaba tamén a saúde mental, que moitas veces, pois, era imposible, estas que tamén saíron pola mañán, aquí o pelo como atándonos e formando esa relación tan bonita pero tamén asfixiante ás veces, bueno, non me podo liar. E esta foi a última vídeo acción na que eles por fin cortan o pelo e queda o pelo ali marcando un pouco esta fase. E ao final, bueno, pois estas dúas imaxes, xusto antes de cortar o pelo e xusto despois, non? Que se chama Todo estará ben. É un cambio de fase e o traballo chámase Desapego por iso, porque é xusto esa fase na que xa acaba a primeira infancia, acaba a lactancia, que foi, bueno, pois moi longa por todos estes temas. E se pasa a outra cousa e por fin se acaba, non? Vale, creo que xa me pasei bastante, non? Sí, un pouquiño. Un pouquiño. Bueno, pois se me pasei un pouquiño, sí que o único que quero dicir é que, bueno, que sí que teño estas dudas un pouco sobre a ética deste traballo. Eu estou bastante convencida, pero bueno, xa vos digo que co tempo veremos que pasa. Xa vos actualizarei. Moitas gracias, Andrea. Gracias. Quería poñer un... Si te, igual tes que cambiar. Ah, no, porque esto, Ah, vale. o play e xa. Cambiamos eso. No, porque non o play vai solo o que despois de escribir. Sí? Vale. Boa tarde a todos e a todas. Quixera agradecer ao Consello da Cultura Galega, en especial a Paula Cabaleiro e Rosario Sarmiento, por convidarme a participar nestas xornadas. É algo moi especial para min, non só polo contido das mesmas, sino tamén por compartir e poder escoitar as miñas compañeiras a quen admiro. Van desfilar atrás de min unha serie de fotografías que pertencen a diferentes proxectos dos que vou ir falando brevemente, que poidan ilustrar a grandes trazos o que fago. Entón, o primeiro que me gustaría dicir é que todas temos un xeito de relacionármonos coa realidade, tamén á hora de crear, non? Ou canalizar esa pulsión creadora que sentimos. No meu caso, ao contrario que as miñas outras tres irmás, que foron moi dotadas para o debuxo, foi a fotografía. Dun xeito espontáneo, casi inconsciente, a que me foi arrastrando o que fun facendo despois. Isto quere dicir que hubo moito de intuición no comezo, e a medida que fun tomando conciencia do que ia facendo, intentei complementar o meu traballo de campo e o certo autodidactismo con outras formacións que me puidesen facer avanzar, non? Empezando por Alfredo Bongianni, que é un fotógrafo italiano afincado en Lugo, no que profundicei na técnica. E despois, outras formacións que me marcaron moito foron con Cristina García Rodero e con Isabel Muñoz. Dun xeito máis informal, pero moi intenso, a través da nosa amizade e os nosos frecuentes encontros co fotógrafo galego Baldomero Pestana. Foi unha influencia moi forte e definitiva, porque eu penso que tive moitísima sorte de poder pasar os seus últimos anos, cando chegou despois de unha larga temporada en París a Galicia, pasar esos últimos anos con el, descubrín a inmensidade da súa obra, non? Eu creo que foi, sen dúbida, un dos grandes fotógrafos do século XX, ata certo punto inédito en Galicia, porque, claro, pasou a súa vida entre Perú, Arxentina e finalmente en París, non? Houbo no 2018 na Cidade da Cultura unha gran exposición que penso que, bueno, que contribuiu a que o público coñecese algo máis del. A miña mirada fotográfica coido que se foi educando influenciada tamén por moitas autoras. Debo falar de fotografía, pero tamén debo de falar de pintura e de cine. Pero antes que nada, quixera falar aquí da escola, porque eu son mestra do ensino público e levo máis de 20 anos mirando a realidade a través dos ollos de centos de nenas e nenos, observándoos, escoitando, dialogando. Debo dicir que a experiencia da escola é unha experiencia definitiva e incide o sea, incide no que fago eu como fotógrafa. Eu busco ese filtro, esa ausencia de filtro ou ese filtro de inocencia que teñen os nenos no xeito do seu mirar. Patti Smith di unha cousa moi fermosa sobre isto. Di que é preciso volver ao noso neno interior. As nenas e nenos actúan dende o presente perpetuo e iso está na súa mirada. A min eso é algo que me interpela, non? Máis referencias. Por suposto, Ana Turbao, que, como ben sabedes, é unha figura imprescindíbel e moi coñecida aquí. Pero tamén investiguei e levo frecuentado os catálogos, as exposicións e as obras de outras autoras como Vivian Maier, Tina Modotti, Diane Arbus, Inge Moraz, Yves Arnold, Gerda Taro, Lúa Ribeira, Graciela Iturbide, Donna Ferrato, Berenice Abbott, Maruja Roca e últimamente Sakiko Nomura, que a descubrín fai pouco nunha exposición en Madrid e fascinoume moito con ese traballo de escuridade e contrastes, pero bueno, eso é outra historia. No referente ao cinema, a influencia de meu pai foi moi grande, porque vin moitísimas películas dende pequena na casa. Cine en branco e negro, cine mudo, en definitiva o vello cinema. Estampas, encadres, planos, supoño que eso está presente en min dun ou doutro xeito. O que eu tento basicamente é integrar dun xeito orgánico e tamén eu creo que inconsciente todas estas influencias cando me poño a fotografar. A botar a vista atrás para vir aquí, encóntrome co seguinte: os retratos de mulleres, os retratos de nenas e nenos, a memoria histórica, non sei, pois chamémoslle paisaxes de ultramar, que son as que me deron as miñas viaxes por Perú, Estados Unidos, Cuba, Cabo Verde, Marrocos, o deserto, etcétera, e tantos outros lugares. Lugares que no meu caso veñen sendo variacións importantes para amplificar ese motivo recorrente, porque son sobre todo as mulleres e as crianzas, a súa condición de vida, as que captan o meu interese e determinan a miña mirada fotográfica sobre a realidade. Entón, dende esa óptica, a miña actividade ven dada por unha interpretación política moi concreta da realidade, da experiencia do mundo, e é, por tanto, a miña condición de muller, militante feminista e antifascista a que determina en parte o meu xeito de relacionarme coa fotografía. Antes da fotografía, o que existía era a pintura. Bueno, como falaba Carmen Dalmau pola mañá, que non se pode separar a fotografía e a pintura, pois no meu caso pois é así, non? Porque teño unha forte influencia desta, non? Os encadres, o foco, a luz, a ausencia dela, esas cousas están aí e conforman a miña mirada. Nese sentido, bueno, inflúen a miña maneira de fotografar. A miña inquedanza xa me levara había tempo a determe en certas pintoras. Penso nalgunha e olvidareime de moitas outras, pero a min gústame citar, non? E gústame citar, casi todo o que estou citando son referentes femininos, porque os masculinos xa os mamei dende pequena sin querer, non? Todos esos xa os tiven, pero tiven que facer este traballo, non? Este traballo de buscar referentes femininos para intentar desaprender un pouco ese xeito de mirar o sea, ao que estaba condicionada, non? Entón, volvendo ao tema, non? A citar autoras, penso en Berthe Morisot, en Maruja Mallo, por suposto, Rosa Bonheur, Mary Cassatt, Tamara de Lempicka, Suzanne Valadon, Artemisia Gentileschi, María Blanchard, Menchu Lamas, Ángeles Santos. Tempo despois houbo unha exposición maravillosa no Thyssen, bueno, que para min foi o sea, era necesaria, non? A única forma que eso non che inflúa é descoñecelo. Por outra banda, debo confesar que o meu contacto con outras mulleres creadoras ou artistas, amigas cómplices coas que comparto o camiño, inspírame moito no meu traballo. Entón, todo isto leva a facerme preguntas. Canto vale a miña mirada? Canto vale a túa? A nosa? De que se nutriu esa nosa mirada? Como foi conformada? Cara a onde quixeron que mirase? En que situacións, cousas reparamos? Cales de todas as estampas e imaxes que me rodean son as que quero rexistrar? E por que quero rexistralas? Cal é a miña zona cega? Que é o que non estou vendo? Mirei abondo donde eu quería ou cal é o mundo que me mira a min? Déixame miralo como é ou quere condicionarme para miralo dun certo xeito? Entón, aí temos a cámara como unha máquina de preguntas, a cámara como un refuxio, a cámara como un cinema da alma, a cámara como unha perforadora. de tempo. É como unha flor da memoria. Vou rematando. Bueno, xa pasaron varios proxectos por aí, a grandes trazos. Un deles é Mulleres na Ducha, que foron unha serie de retratos realizados con mulleres da miña familia e amigas, onde profundei no retrato buscando que se revelasen aspectos que non sempre saen á luz, non? Nese sentido, foi un traballo de encontro, de diálogo, de escoita, e onde a complicidade que se dá entre nós era o punto de partida para poder eu atravesar esas capas coas que todas nos protexemos na vida cotidiá. Lugo Filadelfia foi un proxecto conxunto co meu compañeiro Lois Pérez, un libro editado por Xerais, foi un proxecto de poesía e fotografía que fixen a partir dunha viaxe a Filadelfia, Nova York, no verán do 2019, para ver un concerto dos Rolling Stones. Sempre se fala do diálogo de diálogo e ás veces sona a lugar común, pero o certo foi que ese diálogo deuse cruzando os poemas e as fotografías que buscaban irse complementando e xerar unha historia desa viaxe procurando unha atmosfera moi concreta. Outro proxecto que xa pasaron as imaxes antes foi María Violencia. María Violencia, si Mulleres na Ducha era luz, María Violencia foi a escuridade, porque na María aparecen certos ideais asociados tradicionalmente á figura da muller. A María sufrida, a María que cala, a María a que agarda, a María a que se lle chama así porque non se lle sabe o nome. Incluso as materias máis doadas da escola chámanselle despectivamente Marías, non? Pero María tamén ten un apelido, que é violencia. O acoso, a explotación sexual e reproductiva, a ausencia de recoñecemento do talento das mulleres, a desigualdade retributiva, a presenza e intensificación de estereotipos femininos. Bueno, mentres que nalgún momento do pasado unha das cuestións para as mulleres foi encontrarlle nome ao que históricamente padecemos, Betty Friedan sinalouno con lucidez nos 60. O problema é que non ten nome. Nós sí que fomos nomeadas ben axiña como o gran problema, a muller, as mulleres, que viene el lobo. En fin, aquí, no proxecto de María Violencia, hai unha alusión sutil ao recurso do non finito, á estética do inacabado. É máis que unha estética, é un subliñado, un contraste, unha alerta para resaltar o feito. O resalte do instante. Dise que a obra de arte remata quen a mira, quen observando engade recordos, referencias, sensacións. Outro proxecto no que traballei foi A Corda, que foi un proxecto documental dirixido por Uxía en colaboración coa Área de Memoria Histórica da provincia de Pontevedra. Unha cartografía musical da represión fascista, onde traballamos en varios escenarios dos asasinatos. A Escola Normal de Pontevedra, Baguín en Marín, Masó en Cangas, a Volta dos Nove en Guillarei e o Porriño, en Guillarei e o Porriño, e a Bombardeira en Baiona, entre outras. A Deputación finalmente adquiriu o meu traballo fotográfico, eu fixera o making of e foi xirando por diversos sitios da provincia de Pontevedra e tamén por centros de ensino. Este proxecto deu lugar a outro, tamén de gran formato, que estivo exposto pola cidade de Pontevedra e para o que contaron comigo, titulábase E se fose hoxe, onde retratei a persoeiros da cultura e da política pontevedresa, facendo un símil co que acontecería hoxe nunha hipotética chegada do fascismo ao poder. Non é normal. As fotografías que conforman esta serie filtran un abano de sensacións e sentimentos e impresións do meu subconsciente derivadas de experiencias moi concretas nunha revisión xinecolóxica que tiven durante o meu embarazo, o que se coñece como violencia obstétrica. Fai parte desas cuestións case invisíveis, tinxidas a ámbitos moi privados da esfera persoal das mulleres, pero que non deixan de constituir unha mostra máis do xeito en que o machismo por parte de algúns homes impregna até o último reducto da nosa vida en sociedade, ao amparo dun sistema patriarcal, gravando de algún xeito no noso subconsciente que o poder é sempre de outros, deles, claro. Vou facer brevemente alusión a un último proxecto que sairá a luz na primavera do 2026, que é a lingua do futuro, o futuro da, a futura da lingua, perdón, a lingua do futuro. É un proxecto en gran formato que xira arredor do actual contexto de emerxencia lingüística e onde profundei en retratos de nenos e nenas e tamén adolescentes que medraron falando en galego e viven en galego malia completar a súa educación baixo o decreto de plurilingüismo de Feijóo, que tan nefastos resultados trouxo para a nosa lingua e, en definitiva, para o noso país. Agora xa remato, porque eu fui moi rápida, aínda que no programa figuro como artista, fago miñas as palabras da fotógrafa mexicana Graciela Iturbide. Non son artista, son unha fotógrafa que recollo testemuños e trato de amosalos, cando podo, á xente que me rodea. Moitas grazas. Escribir aquí. Vale. Esto no. Vale. Boa tarde e grazas Rosario Sarmiento e Paula Cabaleiro e o Consello da Cultura Galega, está aquí a súa presidenta Rosario Álvarez Blanco, por organizar este encontro, por o azar xeneroso de coincidir con Alba e con André nesta mesa e porque non veño como artista. Veño a falar e ademais, como Silvia falou antes de fotoxornalismo, tamén me dá este pé. Veño a falar da foto como foto pensada para ser publicada nun medio de comunicación e da mirada de xénero e da actitude e da adopción do feminismo como parte desa mirada. Lembrade que tamén Carmen pola mañá facía un comentario sobre cais son os sinais que localizamos e a diferencia entre a mirada en femenino ou outras miradas, fundamentalmente o male gaze, no? A mirada dominante en masculino. Entón, neste senso, simplemente decirvos que é verdad que no meu último, sempre nos meus filmes incorporo a foto, incorporo todo tipo de imaxes, e esa sororidade entre as imaxes interésame moito, incorporo sempre performance tamén, na última de Mónica de Nut, por exemplo, e a miña última peli, Prefiero condenarme, que é sobre o adulterio, considerado un crime no franquismo e penado con 6 anos de cárcere, pois abríase prácticamente cunha foto de Marcaldas a argaceira do Baixo Miño, que é tía Mercedes, aquela muller que vistedes na moto pola mañá, que lle gusta moito a cor rosa fucsia, e que vai a todos os actos sociais de rosa fucsia, é tía Mercedes, coa que se abre o filme, que xa de alguma maneira condensa e orienta a visión que eu quero para Prefiero condenarme. Bueno, sin máis rodeos, porque non queda moi lonxe o papel para estendermo até coa Paula, e non quero que pase eso. Falar de mirada de xénero, de feminismo na práctica do fotoxornalismo exixe, como sabedes, a conxunción de dous aspectos. A aceptación e posta en valor da autora, vímolo antes, é dicir, do punto de vista persoal, e a singularidade dunha nova mirada. Singularidade dunha nova mirada desde, chamemos o segundo sexo, para xirar a cámara cara a nós. que, como toda materia subalterna, xeralmente permanece fóra de foco. A cámara cara a nós, é dicir, situar a muller no centro do relato, sen mediadores interesados, como persoa con voz, con clase social, con corpo, con opinión e co dereito a ser antipatriarcal. É unha cousa que estamos esquecendo, que parece que os rapaces novos lles mola moito. Cando os liberamos ao mesmo tempo que nos liberamos nós, os pobres, non? Bueno, en fin, que fagan o que queiran. Ben, bueno, disculpademe este tipo de alegatos, eh? Ten que ver coa manía de onte. Bueno, non ten que ver coa manía de onte, que somos así, verdad? E máis aló dunha temática na que sobresaen as mulleres como protagonistas, que eso sí que poden aparecer, e moitas veces facendo de peana no masculino, o seu corpo, o da fotógrafa que escollo como exemplo, vai facer corpo con elas. Trátase de Pilar Aymerich. E escollo esta foto da manifestación contra o maltrato, 1977, que convoca parte dos estilemas da autora. Os corpos das mulleres en contacto, a aparición, Pilar di, e tal vez non sei se Carme sabe ou non, que é a primeira vez que aparece en público o noso símbolo, a vaxina, como xinedo que nos identifica, a composición dinámica, lixeiramente ascendente, a posición activa como modo de producir esa imaxe háptica que nos toca, nos conmove e nos libera. O modo de organizar o texto, polo tanto, arredor da foto para ser publicada nun medio de xénero, busca enlazar aspectos que nos permitan identificar certa gramática para a construción incesante doutra política de representación e a irrupción na rúa de mulleres coa cámara como parte deste proceso. Pasado no presente. A túa avoa e ti, Andrea. Fotoperiodismo é unha palabra que fai a súa aparición porque é necesario nomear unha nova profesión naquela década, os anos 20 do século XX, que pensou a comunicación como parte da engranaxe social e cultivouna incorporando como elemento substantivo á información un novo material, a imaxe mecánica, aquela que gozaba do selo de obxectividade. Así, producir unha fotografía pensada para a prensa pasa a se diferenciar a partir dunha acción tan sinxela como facerse chamar fotoxornalista. E todo indica que lle lo debemos a Eric Salomon, do Muncher Illustrated Press, no 1927, que en cando creva o século será un dos mortos en campos de exterminio. E xénero. Neste caso, a pesar de vestixios incidentais, a palabra tardou máis en entrar no vocabulario ordinario do oficio e en entenderse como unha variante que necesita tomar posición por parte da persoa que realiza unha imaxe con vocación de circulación pública. Na estela do anterior, dar a ver con perspectiva de xénero traerá consigo comprometerse cos dereitos políticos e persoais das mulleres no presente e en cada contexto específico, para alén de pensármonos desde o modo e maneira de usar o dispositivo fotográfico coa fin de representármonos. Por iso, se a muller obxecto da mirada do outro mira cara á cámara, rómpese o círculo vicioso. Se os roles que nos asigna o patriarcado mantivéronos en espazos privados, na dependencia afectivo-económica, na ausencia de poder, a fotoxornalismo de xénero construirá unha imaxe a partir do que acontece no espazo público. Buscará corpos en acción. Podemos ir ollando esa maravillosa foto, non me canso de vela. Entrará nas entrañas escuras do ámbito doméstico e noutros universos de represión. Usará a linguaxe da fotografía como un acto de amor. Antes, cando facías as citas das túas pintoras, tamén nesta película, en Prefiro condenarme, abre con unha cita de Maite Garballo Maeztu, e que fala que cando as mulleres citan outras mulleres e buscan esos referentes, é un acto de amor. Porque, obviamente, é o modo de crear vínculos visíveis unhas veces, outras veces invisibles. Como vedes, a forma de organizar esta lectura en torno ao fotoxornalismo e xénero busca enlazar aspectos que nos permitan identificar, como vos dixen, certas constantes da foto nos medios cando a irrupción das mulleres coa cámara na rúa, máis e singularmente un marco de pensamento que apunta como unha das saídas á construción incesante de espazos de emancipación, como é o feminismo, un espazo que se sitúa nas mesmas coordenadas espazo-temporais que o patriarcado, pero con posicións non reducíveis a aquelas que nos legaron dende a noite dos tempos. Comezamos a falar de perspectiva de xénero, é dicir, da muller no centro do relato, sen miradores interesados, como dixemos, da muller como persoa con voz, con clase social, con corpo, con opinión, porque unha fotografía que se inscribe no discurso de xénero e no pensamento feminista é, precisamente, a comunicación dunha experiencia recoñecíbel e dun horizonte no que se debuxa o dereito a esa habitación propia que permite a independencia. O corpo é a gran habitación propia tamén, non? E, polo tanto, se convirte, sobre todo a nivel contemporáneo, nun obxecto de traballo, de demostración e de representación, como estuvemos vendo tamén aquí. De aí que o vínculo entre fotoxornalismo e xénero sexa precisamente a súa consideración como un modo de intervir no real, de actuar sobre os universos da desigualdade, da victimización ou da naturalización de determinados roles, incluído o emocional, o que Butler describe como a regulación do afecto, con exemplos nas guerras e nese ritual desencarnado que distingue as poboacións según sexan ou non obxectos de dó. E neste momento reclamo a liberdade para Palestina. E non unha trampa máis como son estes tratados de paz con Occidente, todo o Occidente involucrado na grande farsa. Achegámonos xa a esa longa trayectoria da fotoxornalista freelance Pilar Aymerich, que participou no movimento feminista dos anos 70, que acompañou a súa intersección cos movimentos sociais e co cambio de mentalidades. Interésanos saber da súa formación en teatro e da súa mirada cara á pose como parte do xesto comunal e cara a cada obxecto que connota o significado dunha imaxe, cara ao que se oculta e subexpón, explotación sexual infantil, que la tratou e juvenil no ano 72, en masculino, ademais, nos rapaces, nos urinarios da Praza de Cataluña, en contraposición ao que se sobrexpón e trivializa nese período que se coñece como transición. Pilar Aymerich foi e é recoñecida por diferentes asociacións de mulleres xornalistas polo seu traballo. Aquí está a foto típica da transición, eh? Non fai falta. O de atrás me parece que o cine comedia, non sei cuál. Bueno, el destape español, que es, bueno, inclasificable. Vas a ser un desos obxectos irrecoñecibles, como os ovnis, non? Pilar Aymerich foi recoñecida por diferentes asociacións de mulleres xornalistas polo seu traballo non sexista e premiada con Nacional de Fotografía no ano 2021, hai 2 días. Está implicada en todo o que fotografía até o punto de que ela mesma revela, edita a secuencia, agarda a que a imaxe emerxa, como facían moitas fotógrafas, incluída Ana, desa xeración. Unir o traballo de creación co traballo de produción. Isto formaban parte da época constructivista, non? Traballar cos medios a borro, xa evitar extremas dependencias. Pilar Aymerich non é só unha testemunha ocular de feitos que falan de nós, é alguén que escolle o seu lugar, que fotografía procesos que tamén a configuran, a expresan e afirman a súa independencia e que, máis alá dunha temática na que sobresaen as mulleres como protagonista, o seu corpo actívase co delas, o seu encadre selectivo métese de cheo nos chamados delitos específicos da muller: abandono de fogar, aborto, adulterio. Esta foto forma parte do meu film, porque trata do adulterio, do meu último film, cedida por Pilar, unha foto máis sobre o xuízo a unha traballadora do Besós, a Carmen Muñoz, no ano 76, defendida por avogadas do movimento feminista. O encadre selectivo métese de cheo nos chamados dereitos específicos da muller, abandono do fogar, etc. etc. Na imaxe das manifestacións que denuncian esas e outras formas de penalización, represión e control institucional, como a cadea da Trinidade, outro dos temas que tamén traballou Ana, non? As cadeas de mulleres, os cárceres de mulleres, o seu reportaxe sobre a capacidade de autoorganización cando se produce ese baleiro de poder ao ser desaloxadas as cruzadas evanxélicas de Cristo Rei ao frente do presidio. E houbo un momento, uns días, en que non aparecían funcionarias. E entón as presas organizáronse, seguiron coa súa peluquería, coas súas costuras, cos seus talleres, até a chegada de funcionarias do Estado. Son estos a contribución tamén da foto, o que antes nomeei espazos de emancipación. Aquí están grupo digamos, de reclusas, destas, digamos, lideresas naturais deste proceso de autoorganización, sustituindo as cruzadas evangélicas, non é un nome. Estemos inventando, parece da época das cruzadas. Pero é así. Bueno, e é, de feito, é anular o tempo e situarnos na barbarie, non? Como seguimos. Bueno, nos espazos de debate, de elaboración de programa, e tamén, obviamente, espazos de emancipación, pero xugando con outro rexistro que se utilizou moito e que se sigue a utilizar, que son os rexistros da ironía, de a inversión do discurso, da contraposición, de crear contraste, de crear, digamos, unha dialéctica de contradición interna tamén na propia foto, para que Pilar nos deixou unha foto que se reproduce moito, aquí a tedes, é nas primeiras jornadas catalanas da muller, tamén chamado Primeiro Congreso Feminista do ano 76, e aquí tedes a foto, non sei se observades esa gran contraposición, bueno, é unha performance, obviamente, é unha intervención preparada. Que pasou? A un momento. Ah, estou falando sin micrófono, non pasa nada. Sí, todo o tempo. Ah, bueno, igual, tampouco me pasaba nada. Solo sinto que non sentisen as miña. E agora tampouco. Sí, Tere, sí. Vale. Bueno, non me atrevo a facer. Ahora sí. Subo o que? Bueno, se aguantastedes hasta agora, ahora xa vai ser. Bueno, ben, estamos rematando, eh? Porque, ben, Xornadas Catalanas da Muller e a ironía como contrapoder e o diferente como síntoma de metamorfose cara ese real tumultuario que nos define como humanidade e que simplificou, por exemplo, no ano 79, co tránsito de Cata dun sexo a outro no seu habitáculo marxinal pegado á cúpula Venus ao final das Ramblas, que é outro dos temas moi coñecidos de Pilar. Pecho con unha conclusión menos, digamos, optimista, porque este é un período, digamos, de moi ricaz para fotoxornalismo en xeral, os anos 70. Os anos 80 xa empezou os grandes fakes, a sustitución dos directores por xerentes, a caída da deontoloxía profesional, dereitos de réplica, todo eso desapareceu, ahora xa está se volvendo a reivindicar, e eu lle chamo eso a fenda calculada, e polo tanto pecho este paseo fixándonos nas dúas últimas décadas en unha fenda que nos afasta daquela tradición que tiña como obxectivo dar a ver. Unha fenda que nos afasta dunha cultura profesional que trouxera para a imaxe de prensa a subxectividade autoral, traballos de ciclo longo ou o dereito á toma de posición constitutivo da perspectiva de xénero. Deduzo que este xiro foi meticulosamente planeado a través dun conxunto de cambios cuxo aspecto máis salientábel quizáis resida na perda da posibilidade de facer corpo co acontecemento, de encarnarse nun proceso que nos permita a súa comprensión, de impedir a experiencia da foto como parte do mesmo real que vai representar, que en troques pasaba coas fotos que acabamos de ver e co proxecto fotográfico de Pilar Aymerich. Fronte a esta situación, a través do discurso de xénero na práctica da fotoxornalismo, reivindicamos esos outros espazos que inscriben os seus principios de narración, de significado, de expresión, na procura da peza que continúa a faltar. E traemos para a man unha das observacións máis movilizadoras de Jacques Rancière, cando fala da tensión de temporalidades que adquiren o seu significado emancipador, deixar de ser tuteladas, por exemplo, ao compartir o mesmo espazo, as mesmas coordenadas históricas, pero diferente posición respecto do marco dominante, ese que define o visíbel ou o que permanece velado. Porque, unha cita como acto de amor a María José Monzén, unha pensadora que me axudou moito tamén na miña última película, a Antígona que construo ten que ver con María José Monzén e non coas lecturas clásicas. É unha Antígona que elixe a morte para igualarse con Polinices, que reclama a lei de igualdade como lei aínda non escrita, que as mulleres tiñan menos dereitos que os escravos, na Grecia de Pericles, que claro, tuvo algunha cousa boa, como xa sabedes. E, no, tuvo, obviamente, non é unha broma. No, porque como María José Monzén agora xa sabemos que se determinadas imaxes desacougan é porque o seu discurso, o sinal dirixido directamente á nosa mirada, nos perturba e nos preocupa, tal as imaxes aínda hoxe de Pilar Aymerich. Obrigada. Sempre. Moitísimas grazas ás tres. Vese que Margarita tiña medo aos 5 minutos, fóstedes No, claro, porque non exactas. quero iso, porque me toca facelo ás veces, é horrible. No, exactas e ademais afondástedes en moitos temas que tamén surdiron algúns deles esta mañá tamén, non? Pero que sabíamos que dende a parte creativa tamén iban a estar no foco, non? Falastedes de identidades, de referentes, nomeástedes a moitas mulleres referentes, que esa é unha das temáticas que hoxe tamén eran a poñer en valor a necesidade de ter referentes na fotografía, referentes mulleres, referentes tamén feministas. Falastedes da autoridade, unha frase que dixo Andrea, non? Non sabía se tiña autoridade. Tamén de tomar posición, falou Margarita, pero tamén falou Alba, de intervir a realidade dende a fotografía, intervila dende o espazo público, a fotografía e o feminismo como espazos de emancipación tamén é moi importante, ese corpo como habitación propia, que mencionaba agora tamén Margarita, pero que vencella moi ben coas reflexións que lanzaban sobre o corpo tanto Andrea como Alba, a fotografía como un medio tamén de reivindicación da igualdade, da loita contra as violencias machistas, e como un espazo para reivindicar a memoria e o vínculo, non? Esa cohesión social que debería de representar a humanidade. Penso que é o momento de que poidamos abrir o turno de preguntas para o público, para que formedes parte tamén deste diálogo, que tamén no público hai xente da investigación, da creación, das galerías de arte, da creación fotográfica. Gustaríame que tiverades a ben facerlle algunha pregunta tamén a estas tres grandes mulleres da creación contemporánea. Non hai ningunha pregunta? Chegou a peli xa, está aquí a Adriana, no. Aí a Bufarda, está por acá. En principio non iban a vir, vale. Non, imos poñernos a proxección, pero gustaríame que houbese algunha pregunta alí. Alí hai dúas. Ai, sí que estades, non vos vía. Non vos. Illa Bufarda sí que está presente. Claro. Sí. Bueno, que eu como sempre vexo os rizos de Adriana antes, pois. Pois igual vos lanzo vos unha pregunta tamén, porque fixestedes aí un traballo moi interesante de investigación e de visibilización, non? Como hoxe esta mañá dicía Encarna Otero, a necesidade tamén de crear espazos de difusión e de visibilización de todas estas referentes, non? Este traballo que fixestes con Altas Luces, que é unha maravilla e que non hai tanto traballo feito dende a investigación. Está tamén recén saído do forno un libro que forman parte varias das mulleres que están aquí tamén na coordinación Miguel Anxo Rodríguez, que está recén saído, da necesidade tamén destes traballos de reflexión, de investigación que poñan o foco e rescaten do olvido a moitas destas mulleres tamén pioneiras. Sí, penso que, bueno, que é unha Agarda que chegue o micro para que se recolla tamén a retransmisión. Sí, gracias. Sí. Nada, eu penso que, bueno, que esas xornadas e o libro que acabamos de publicar, Jennifer Novoa e eu, como editores, que ao final tamén derivou de outras xornadas que se celebraron hai un ano, responde un pouco a unha demanda tamén, non? Un pouco unha demanda social, bueno, un pouco a investigación ten que responder un pouco tamén a esa demanda, ten que ser sensible, non? Entón, de algún xeito, eu creo que hai un contexto que, bueno, que pide investigacións, traballos sobre, de algún xeito que indaguen na realidade das creadoras, das fotógrafas, e, bueno, isto penso que, bueno, nos últimos anos se está percibindo, bueno, a partir de moita conciencia e de traballos e informes. Aquí hubo, por exemplo, un informe sobre a presencia das mulleres nas artes plásticas, feito polo Consello da Cultura Galega tamén, onde evidenciaba a desigualdade de xénero que era brutal, non? Non sei se era de que ano, 15, 2014, 15, 12. E de algún xeito, bueno, pues algún xeito as institucións. Van respostando, van de algún xeito intentando correxir, pero bueno, de algún xeito, porque os datos están aí, son datos e as informacións e as investigacións amosan que realmente efectivamente hai un déficit tremendo, non?, nas investigacións e no traballo de rescate de mulleres artistas e fotógrafas. Sí, a necesidade moitas veces dos datos, como por exemplo os informes de MAV anualmente, non?, que siguen amosando unhas cifras que hai veces que incluso lonxe de mellorar retroceden, non? E temos que tamén ter datos referenciais que amosen que esta loita non está gañada, nin moito menos, é un camiño que ademais, como vais esa garda, o que dicía Margarita, non?, que os tempos non pintan moi No, é moi esperanzadores por diante. É que incluso non quero ser, non sei o que traer o xarro de auga e equivocarme de vaso, non? Pero o só vexo de informes é perigosísimo, perigosísimo. O dato empírico non aclara nada neste senso, que diceche, sí, hai menos mulleres que nos lugares de decisión, menos cando os lugares de decisión deixan de ter interés. Na universidade pública están aparecendo as mulleres, en Santiago ahora se van a presentar seis mulleres a rectora, non? Ou cinco. Tanto me ten, pero bueno, o mellor tamén máis. Pero por qué? Porque se está destruindo a universidade pública o mellor. Este é un síntoma en todos os espazos. Cando non hai recursos, cando se está carcomendo por dentro, non queríades ocupar a tarima? Ah, pero está chea de couza. Ah, bueno, pero a couza. Aturas, a polilla, digamos. Bueno, entón, é verdade o que dices e, sobre todo, no medio académico facía falta realmente darlle un pulo, non?, e organizar o coñecemento alrededor de nós, digamos, desde os diferentes ámbitos das mulleres, pero se non vai en conxunción coas políticas. E non me refiro a unha medidita, mira o que tarda, por exemplo, en Santiago, bueno, o xulgados de xénero. Eh? Quer dicir que é como. E, polo tanto, eu diría menos informes e máis capacidade que volva a fotoxornalismo con visión de xénero aos medios de referencia e ás televisións públicas. Pois claro, acabamos de ver o exemplo. 3 anos xa falando de fotógrafos e fotógrafos. Que morbo, non? Mellor meter de novo xirafas, que esas non teñen voz e cousas así. Quer dicir que e non quero nese sentido facerme digamos, a víctima, non? Pero quero dicir que é verdad que se non se acompasa a crítica social, o coñecemento, o dereito a saber, e a práctica, neste caso profesional ou creativa, se non se dá esa conxunción, cada un e cada unha por separado pode tapar a necesidade da outra, non? Entón aí sí que temos que estar tamén vixiantes, porque tragar sapos parece tamén que é o noso, non? Claro, desde que tragas un sapo xa quedas coa boca aberta. Quedas aí como. Só coñezo un caso de alguén que morreu, e é verdad, nun concurso, non, nunha aposta en Monforte. O bar agora chamase o bar o sapo. Quedou fulminado, claro. Pero, en serio, non, é que tragar sapos é máis fácil do que parece, eh? O que pasa é que o pobre do home quedou tamén frito, pero bueno. É verdade isto, claro, miras así. Chámase o sapo, ademais, eh? Está subindo para o Perigos da masculinidade. Eh? Bueno, claro, home, tamén os ten. A chulería tamén ten, bueno, esas cuestións, eses riscos, non?, que tamén enganan ao resto. Pero como ir á guerra, mira ti que gracia, pois. Eh? Bueno, nada, é un pouco neste sentido. Absolutamente imprescindible e sacar os libros e recordar e as xornadas que volven, efectivamente, que se están repetindo, pero ollo que hai que voltar a exixir que os medios de comunicación públicos e privados forman parte do real e da construción do real. E, polo tanto, non por non pechar un xornal ou apagar a tele non deixas de estar implicada no que pasa, non? E estamos vendo o tratamento da violencia contra as mulleres nos medios, que decir, a victimización máis absoluta. Cando non se empeza agora de novo coa culpabilización. E claro, digo, ahora estou falando desde o terreo que eu veño aquí a representar, non? Que me doe moito, que me doe especialmente moito, que é a desaparición da perspectiva de xénero nos medios, non? Por qué? Porque tampouco hai tempo para seguir e entrar nos acontecementos. É dicir, si no momento en que as rutinas son. 10 fotos nun día, catro rodas de prensa, que ademais non se pregunta nada, non sei por que se vai, por facer un bodegón xa está, e replicalo con varias variacións. Quero dicir, é unha vergoña como se eliminaron as crónicas, as entrevistas non son entrevistas, quero dicir, non son entrevistas no sentido literal, quero dicir, non estamos vendo agora. Pero normalmente telefonazo, ou mándame o que queiras, eh? Casi un corta-pega, prácticamente. E o corta-pega. Entón, unha redacción crítica ni responsable. Toda esa mudanza, porque non hai tempo, porque costa moito, ah, non sabedes o que va, por a reducción de... Todo eso é o que tamén tapa ou o que se justifica para non deixar realmente que o que se chaman xéneros dentro da foto, dentro dos medios de comunicación, entre eles a foto, desaparecese. Fixadevos que hasta non hai moito, os grandes medios tiñan uns magazines con reportaxes, bueno, todo Sebastián Salgado estaba publicado polo suplemento del País. Que eu teño, que mo agasallou Chema Conés, que estaba de editor gráfico. Pensade neso agora. Pensade neso agora. É igual que o que che meten na buzonada para as rebaixas de un supermercado, non? Que é así. Entón, claro, este é o que a min me, como persoa da comunicación, xa dando este salto, non? E menos mal que vos advertín que non viña como artista, porque isto sí que é ser artista de outro pecio, non? O salto que estou dando, pero todo isto é o que me preocupa. E é como temos que enfrentar, digamos, as leis de medios, os dereitos de expresión, os dereitos públicos, o sea, que senón poden decir o que queiran, poden publicar cada día unha noticia peor que a do día antes e non tes ni siquiera a posibilidade de réplica, non? Ademais falamos de dereitos, é dicir, falamos dunha lei de igualdade que se cumple, falamos do dereito á información. Claro que é iso. Que é o que construe a realidade. E que entón, claro, aí se montan un marasmo e a destrucción de personaxes. Vos teño que dicir o exemplo último dunha persona ademais moi querida aquí, porque traballou aquí, do fiscal xeral, de Álvaro García Ortiz. Os xornalistas ali foi un papel patético. Chico. O sea, está. Porque unha das primeiras cuestións é o segredo profesional, porque iso hasta se respetaba na lei Fraga. Mira o que estou a dicir. Non declarar as fontes. No, pero danos por mentirosos xa de entrada. E menos mal que non había ninguna muller, porque senón xa iba con ela, eso xa iba con ela. Para que vai a falar vostedes si xa non paga a pena? E así. Hai unha pregunta? Si, sí, isto era para seguir, para seguir. Boas tardes. Mira, gustaríame saber si existe algún tipo de plataforma, rede, asociación de mulleres fotógrafas con perspectiva feminista. Non sei se existe ou non. Tamén poden responder algunha das poñentes da mañá ou incluso tamén Silvia. Sí. Sí. Mulleres, Podes pasar o micro a Carmen? A ver, yo creo que existe Mujeres en las Artes Visuales que, bueno, claro. Bueno, ah, no. Ah, en Galicia, en Galicia non te sé, pero Mujeres en las Artes Visuales sé que tiene Tiene delegación, ten delegación aquí en Galicia, en pero todas las comunidades, entonces seguro que en Galicia tienen. Do ámbito cinematográfico, CIMA, que tamén ten delegación en Galicia, pero penso que de Galicia Sí, pero bueno, é máis profesional a posición CIMA, é máis de dereitos exclusivamente profesional, tamén agora está co informe de abusos e eso, pero nas artes visuais EMAP, a que me parece máis referente, que ten delegación en Galicia tamén. E o que si son de foto, sí, exacto. A nivel estatal, e ten delegación aquí en Galicia? Penso que non. A única que ten é pero nas artes visuais, que é moito máis artes visuais, sí. Bueno, he hablado de cómo ser fotógrafa. Es una plataforma dirigida por Marta Sol, en la que está agrupando a muchas fotógrafas, que no es territorial, porque realmente funciona con las redes y realmente están haciendo un trabajo estupendo por internacionalizar y visibilizar el trabajo de fotógrafas jóvenes y además cada temporada van admitiendo se hace una selección que invitan a comisarios, a críticas para elegir nuevas incorporaciones. Y ahora tiene una exposición que está Sofía Moro y Marta Soul y Ana Amado, me parece que están en África, en un festival de fotografía en África, han estado presentes en todas las ferias, procuran estar, ¿no? En Estampa, en Arco, entonces son muy activas y yo lo nombraba porque me parece que estos asociaciones colectivas para las mujeres en las artes visuales, para las fotógrafas, que es el ámbito en el que estamos, son muy interesantes, ¿no? Hubo también otra iniciativa que ahora está un poco más dormida, pero que sigue funcionando, que es No Sin Fotógrafas. Entonces, esa iniciativa, No Ser Sin Fotógrafas, que estaba en las redes también, en la cual se denunciaba y a veces se sigue denunciando festivales o jornadas en las que no están presentes ni una sola mujer o exposiciones. Y a raíz de estas denuncias, que o sea, ha sido muy humilde esta plataforma, pero las denuncias han sido muy eficaces y han ido modificando modos de hacer y sensibilidades. Entonces, Algunha pregunta máis? Se non, damos paso a ver o documental Deltas Luces. Vale, pois vamos a dar un aplauso ás exponentes. Imos dar paso á proxección de Altas Luces, que é un proxecto transmedia sobre fotografía, mirada e xénero da produtora Illa Bufarda, que no ano 2024 foi recoñecido como Premio Luisa Villalta da Diputación de Coruña, que é unha distinción no ámbito de igualdade. Foi estreado neste 2025, o proxecto inclúe materiais reflexivos, entrevistas e un filme ensaístico de 40 minutos de duración que procura recuperar a obra e os nomes das pioneiras galegas da fotografía esquecidas pola historiografía oficial. Ao mesmo tempo, constitúe unha peza crítica sobre a representación hexemónica dos corpos das mulleres na cultura visual, propoñendo alternativas e novas olladas desde unha perspectiva feminista. Moitas grazas a Illa Bufarda tamén por contribuír á visibilidade das mulleres fotógrafas, das nosas pioneiras.